Bueno, boa tarde a todos e a todas. Había solicitado a petición de dúas intervencións e despois de esperar un tempo prudencial e non presentándose os dous solicitantes, vamos a dar inicio ao pleno ordinario. Ben, primeiro punto, a aprobación da ata da sesión anterior. Estamos todos de acordo? Sí? Vale. O segundo punto, expediente 973/2025, dar conta do período medio de pago do primeiro trimestre de 2025. Bueno, ante todo, boa tarde. Eu sí que quería manifestar unha vez iniciado o pleno, ademais vexo, bueno, con toda a logística que isto supón, pero, bueno, como dende o meu grupo sí que queremos manifestar, bueno, pois a nosa preocupación e, sobre todo, bueno, o noso desagrado de que, bueno, onte sabemos a situación que se produxo, non é unha situación allea, evidentemente, a apoio, senón que foi unha situación a nivel nacional, pero non tivemos, esa situación provocou que non tiveramos nas últimas 24 horas acceso ao que era toda a documentación, e, bueno, pois eso, de algunha maneira, o que ven sendo un dereito poder acceder aos expedientes. Había expedientes que si se puideron acceder porque pasaran pola Comisión de Facenda, pero, bueno, a efectos do pleno, pois que sí que votamos de menos, cando menos que se tivera tomado algunha outra medida para que poidéramos acceder á documentación, porque, bueno, ahora os compañeros estaban me dicindo que sí se podía acceder, pero hasta fai unha hora non se podía acceder nin á plataforma, nin aos documentos, nin poder contrastar información. Incluso pola mañán tivemos que estar intercambiando información que tiñamos das comisións. Entonces, eu tamén quero que quede constancia desta manifestación, porque votamos de menos, pola súa parte, pois non facilitar máis o que é a labor da oposición. Sí. Sí, bueno, neste sentido, eu quería dicir dúas cousas. Eu tuve unha oportunidade de falar co alcalde sobre este tema e lle plantexei a posibilidade de que nos remitiran os expedientes ao correo, porque, claro, sin ver a documentación é complexo facer a labor da oposición, é complexo debatir en pleno sobre asuntos os que non tes acceso e tomar posicionamento, votar e demais. Entón, o razonable sería, pois, o ben pospoñelo ou ben facilitar a documentación por outra vía, xa que o portal de expedientes o xestiona non nos daba acceso nin onte nin hoxe. Eso sería o razonable. Creo que é motivo de impugnación, pero, bueno, tampouco ten moito sentido unha vez aquí revertir co que implica, porque tampouco estamos nesa labor de oposición de generar conflictos, pero é certo que, bueno, que desde a perspectiva legal é máis que cuestionable. E logo, outro aspecto, no último pleno falábamos tamén da posibilidade de que se nos dera traslado das peticións de palabra no pleno. Creo que o pleno é un órgano de todos os grupos políticos e debíamos ter acceso ás peticións de palabra no pleno. Vemos que pediron dúas persoas ou dúas colectivos falar no pleno e non viñeron ou non sei cal é a razón, pero nos gustaría ter coñecemento por parte do secretario de que peticións foron e quen realmente solicitou falar, e nos gustaría sabelo con carácter previo, claro. Sí, as peticións de acceso á información non son contestadas polo secretario, contesta a alcaldía. O secretario só informa. De palabra para intervir o día do pleno. O secretario non ten capacidade ninguna de... Pero cando unha persoa, unha entidade solicita a palabra no pleno, quere vir a expoñer o seu asunto perante o pleno, e o pleno está conformado por todos os grupos políticos, non só polo goberno. Entón, nós no pleno de hai un mes decíamos que temos dereito, cando menos, a previamente chegar aquí sabendo que vai haber un asunto, un veciño ou un colectivo que ven a expoñer un asunto para poder preparalo e estar ao día sobre ese asunto.
Bueno, a resposta foi vaga, chega un pleno máis, hai palabras pedidas, hoxe porque non compareceron, pero chegan a comparecer e toparíanos igual que sempre, e non é algo que nós poidamos resolver. Non entendo por que me preguntas a mí. Bueno, non estamos facendo a pregunta ao alcalde e ao secretario simplemente por, non sei, tamén ao secretario pode dar a súa Sí, bueno, opinión sobre cal é o procedimento ou a legalidade. Con respecto ao que di o secretario, Ou interpretación do regulamento. creo que vostede ten razón, é dicir, o reglamento orgánico quen o tutela e que o fai cumplir o alcalde. Pero claro, en sesións anteriores veíamos que vostede facía un informe que era o que daba a palabra. Non é ningún informe. Perfecto, entón, nos gustaría que o alcalde, como intérprete do reglamento orgánico deste municipio, pois nos dé traslado con carácter previo das intervencións no pleno. E si é certo o que di vostede, señor secretario, que a interpretación con respecto ao reglamento orgánico fai o alcalde e o que veñamos defendendo nos plenos anteriores e efectivamente era así, sí. Gracias. Ben, simplemente puntualizar varias cousas. Dicir, primeiro, o pleno foi convocado os xoves da semana pasada, dicir, coa información, acceso á gestión e demais. É dicir, o que sucedeu onte, o apagón, como vostede comprenderá, non é culpa nin deste alcalde, nin deste concello, é dicir, é algo que foi, é dicir, a nivel nacional e que nos pouco temos que ver. É dicir, a convocatoria do pleno foi en tempo e forma, con acceso a expedientes e demais. Desde o xoves pasado, vostedes tuveron, en este caso, acceso, é dicir, moitos expedientes foron á Comisión de Facenda, foron votados en Facenda, é dicir, como moito que podo pedir é disculpas, é dicir, pero nos aí pouco temos nada ou nada que ver, é dicir, como vostedes saben, é dicir, houve un apagón, a día de hoxe, dos propios traballadores do Concello non puderon traballar durante a mañán polo problema que existía en este caso, para poder entrar e nos expedientes e demais, é dicir, pero aí que pouco ou nada temos que ver desde o equipo de goberno, é dicir, que non, é dicir, home, non sei se é culpa nosa ou apagón, xa non sei, e despois, por outro lado, hai dúas, en este caso, as peticións foron formalizadas, cando, en este caso, incumplen o reglamento ou demais se notifica, e, non hai máis. Sí que nos comprometemos a que calquera petición que exista e que este aceptada, en este caso, que se notifica antes do pleno para que den constancia. Sí que é certo que moitas veces se presentan incluso despois de convocar o propio pleno, pero non hai ningún problema, é dicir, cada vez que se presenten non ten sentido porque, total, van a estar presentes cando fan a intervención. Non hai ningún problema, é dicir, sin maior problema. Sí, claro. E logo, con respecto ao que di, nós non, evidentemente, non o culpamos do apagón, pero a lei establece que temos que ter a documentación durante 48 horas hábiles para analizar e estudar o pleno. Só que di a normativa. Evidentemente non vamos a impugnar nada, pero a legalidade é cuestionable, se puxo de manifesto, vostede sabe, non é culpa súa. Vostede, cando chamou, incluso eu puxen os mal libres, estaban os propios técnicos do Concello, incluso se valorou outra posibilidade, pero nin tan siquiera había a posibilidade de enviar por correo electrónico a documentación, foi algo que nin tan siquiera dixen eu, sino que yo dixo o propio técnico, por lo problema que existía, non había, para celebrar a comisión ose de goberno mesmo, tuvemos que arreglarnos daquela maneira, pero eu creo que é bastante comprensible que é un tema excepcional. E repito, o pleno foi convocado o próximo xoves, con acceso a expedientes e demais, creo que non hai máis. Simplemente por facer uso da miña, se teño uso da miña palabra. Nada, simplemente decir que efectivamente ninguén está dicindo que sexa culpa do Concello de Poio o sucedido onte, obviamente, pero sí que estamos dicindo que, que está na man cando suceden estas cousas, da xestionar ou poder facilitar na medida do posible o que se poida, igual que dentro do que son as súas competencias. Obviamente, non vai a ser vostede o que dé a luz nin o que solucione, pero sí facilitar, entón, para rematar. Para rematar, vostede di que efectivamente está convocado o pleno e que está a documentación, verdad? E estaba dicindo na miña intervención que cando nas propias comisións temos acceso á documentación, pero como vostede sabe, como oposición,
a lo menos, e o estaba dicindo Gregoria, con 48 horas de antelación, temos que ter o acceso, poder acceder á documentación, poder acceder a toda a documentación do pleno para poder traballar e preparar o pleno. Algo que onte non sucedeu, evidentemente, pola situación que hubo, pero votamos de menos que hoxe, a pesar de continuar esa situación, bueno, pois que non se nos facilitara por correo electrónico ou que non se Pero intentara... que tampouco se podía por correo electrónico. Entonces, bueno, entonces, como estamos ante... Entonces, eu digolle, como estamos nunha situación anómala para todos, obviamente para todos, é unha situación... Non había acceso, nin nos mesmos, ningún... Vale, pero como é unha situación que non se dou, evidentemente, cando unha situación non se dá, non ten un libro de instruccións de como se ten que comportar. Vostedes queren suspender o pleno? O suspendemos, Nos ante todo, a min, o que me... No, eu o que quero deixar constancia... No, pero podemos manifestar o noso desagrado pola situación. A mí, hoxe, todo o que supón ter que estar montando esta logística, evidentemente, sería máis irresponsable que nós, como oposición, agora aquí manifestemos e diguemos, no, pois vaise suspender o pleno porque nas últimas 48 horas non tivemos acceso á documentación. Eso sería o mellor o que faría vostedes se estivese aquí na oposición. Pero nós, que somos máis responsables, obviamente, con toda a logística, o que non vamos a facer é que o gasto que se invirte hoxe para organizar o pleno que teña que ser invertido outro día. Pero, polo menos, poderemos manifestar e decir e mostrar o noso desagrado. Pero, vamos a ver, me parece moi ben que mostre o seu desagrado, pero, é dicir, eu creo que a día de hoxe me parece que ainda non se sabe cal é o motivo do apagón, verdad? Pero vostede podía mandar a documentación por correo electrónico, sí ou non? Yo acaban de decir a mañán a Gregorio. Pois entonces era para valorar que, obviamente, non tiñamos todos os medios para poder celebrar o pleno. Non había acceso a poder entrar. É que non yo dixen eu, os propios técnicos, porque foi unha das posibilidades, cando nos chama Gregorio dicindo que tiña o problema, eu chamo e falo con el e fala cos propios técnicos e os propios técnicos din que non ten posibilidad de enviar por correo electrónico. E depois outra cousa, que tamén hai que dicir, porque parece que a xente que non coñeza o proceso e que nos este escoitando, parece que non se hubo acceso ao expediente do pleno. O expediente do pleno, repito, está desde a semana pasada... Dende a comisión. Perfecto. Pero iso non significa que nos días previos para poder traballar coa documentación, acceder e ver, teñas que poder... Pero sería o normal, pero é que esa anomalía excepcional non é culpa deste equipo de goberno, nós hoxe mañán, moitos dos traballadores tuveron que ir para a súa casa para poder traballar e teletraballar desde as súas casas, hai un problema, que están, en este caso, reparando de forma gradual, que culpa ten o equipo de goberno? Que culpa ten o Concello? A ver, alcalde, non estamos falando de culpas. Estamos a falar de que a democracia e o respeto pola lei. A lei establece uns parámetros que di que temos que ter acceso 48 horas laborables. Polo tanto, o razonable é que o alcalde diga o martes non, vai a ser o xoves, ou vai a ser o mércores, ou que se fale e se diga, mira, que día o poñemos? Eso é o responsable, para non correr o risco de que un pleno sea impugnado. Porque pode impugnar un veciño, ou pode impugnar calquera, e sería impugnable, porque está incumplindo a lei. Non lle estamos culpando a vostede de nada, estamos dicindo que é irresponsable convocar un pleno sin cumplir estrictamente a lei, porque podemos ter que repetir o pleno. Eso é o que decimos. Pola nosa parte non se vai a repetir, pola nosa parte estamos aquí, e pola nosa parte faremos o pleno, pero a lei e o respeto pola lei é a esencia da democracia. Vale? E non se está respetando a lei. Eso é o que decimos. Logo, o que di vostede está moi ben, pero non é o fondo do asunto. O fondo do asunto é ese, que a lei di o que di. Nada máis. E cambiemos de tema, creo que se está debatido. Ben. O período 2, algunha intervención dar conta do período medio de pago do primer trimestre? Vale. Ben, o punto 3... 1047/2025, dar conta de información económica trimestral, primer trimestre 2025. Eu tamén unha dación de conta, non hai que votarlo. Vale. O punto 4, non hai intervención. no. 1014/2025,
recoñecemento extrajudicial de crédito 5/2025. Sí. Esa proposta foi dictaminada pola Comisión de Facenda favorablemente. Alguna intervención neste punto? Votamos. Sí? Vale. A favor, de forma unánime? Sí. Vale. Punto 5, 1108/2025, recoñecemento extrajudicial de crédito 6/2025. Tamén foi dictaminada favorablemente pola Comisión de Facenda a proposta que somete a consideración. Algún? Nos vamos, a favor. A favor? Espera. Abstención? 3. Vale. Votos a favor? 2, 3, 4. Hai un punto que mandastes por correo electrónico, ¿no? Sí, sí. Vades indicalo, ¿no? Sí. Bueno, 13. Estaba repasándolo mal. Claro, estaba apuntando así. Vale. Punto 6. 1074/2025. Modificación de crédito 7/2025, suplemento de crédito financiado con remanente de tesorería para gastos xerais. sí. Proposta que tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Sí. Aquí alguna intervención? ¿Unha intervención aquí? Vale. ¿Votos a favor? ¿Estamos de acuerdo todos? Sí. ¿Sí? Sí. No. Vale. Mantemos o voto. Vale. O punto 7, 2151/2024, solicitud de bonificación ICIO por obras en edificación na Praza Peirao de Chousa, número 1 en Combarro. Sí, a proposta que non foi dictaminada pola Comisión de Facenda. E o siguiente... Entendo que estamos todos de acordo. Sí, esa está. O mesmo. Sí. Dictaminada favorablemente pola Comisión Vale, de Facenda. e o seguinte punto, 3510/2024, solicitud de bonificación ICIO por obras de edificación na rúa Combarro, que ven sendo un expediente similar. Todos de acordo? Sí? Vale. Vale. Ben, o punto 9, expediente 943/2025, moción do PSDG-PSOE para exixir a Xunta de Galicia que desista do proxecto de Altri e poña en marcha políticas industriais propias do século XXI e solicitar ao Goberno de España que non conceda ninguna subvención á macrocelulosa. E a proposta tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Bueno, Sí, bueno, traemos esta moción para instar tanto ao Goberno Central, que xa vimos nestos días como efectivamente rexeitaron a subvención de fondos europeos para esta macrocelulosa en Palas de Rei, instar tamén as 4 diputacións para darlle traslado deste acordo que se posicionen no mesmo sentido e darlle traslado á Xunta e ás súas consellerías competentes para que rexeiten e se opoñan a esta macrocelulosa que vai a hipotecar o futuro de Galiza. Unha das palabras que preside ou que caracteriza o tema de Altri é a mentira. Dende Cuíña se nos decía que Ence non se podía buscar outra ubicación a Ence, que era imposible, porque non había ubicacións factibles, nin viables, e resulta que, bueno, que sí, efectivamente, sí había outras ubicacións. Se pide a unha consultora finlandesa para ratificar precisamente esta versión. Supoño que este posicionamento, este informe que pagaron a unha consultora finlandesa, seguirá no caixón. O mesmo que a declaración de impacto ambiental, que establecía 6 ubicacións factibles para esta macrocelulosa, e plantexaba Palas de Rei, Cervo, Alfoz, As Pontes, Forcadas, Bamonte e Lugo. Levan con este tema 30 anos
mentindo, 30 anos supostamente defendendo os traballadores, que non é outra mentira máis, porque sabemos que os propios traballadores se manifestan polas súas condicións laborais e vostedes non din nada. Dicir, o único obxectivo que tiñan na defensa dos traballadores era conservar efectivamente a fábrica e defender os seus dirixentes, defender os intereses económicos, os intereses dos cartos dos que vostedes defenden, pero non os traballadores, como se demostra agora. E logo nos intentaban convencer das bondades da fábrica, non? Dun atentado contra o medio ambiente, iso que decía. E, bueno, esa gran mentira que decían, esa palabra máxica que era liocel, fibra textil, resulta que é unha macrocelulosa. Unha macrocelulosa que vai ocupar 300 campos de fútbol. Polo tanto, o noso posicionamento é absolutamente en contra desta fábrica que hipoteca Galicia, que demostra a falta de política industrial da Xunta de Galicia e o que fai é incidir precisamente nas súas mentiras con respecto á ubicación desta fábrica. Sí, dende o BNG apoiamos a moción presentada. Creo que o Bloque Nacionalista Galego xa ben demostrado cal é a súa postura con respecto á construción de Altregui no noso país. E, bueno, xa creo que explicou Gregorio na súa moción. A min simplemente me gustaría facer mencións a algúns aspectos que eu creo que tamén son importantes ter en conta, porque
e sobre todo escoitando, bueno, pois, posicionamentos e un pouco o que se ven dicindo para, de alguna maneira, defender que este proxecto se poida levar a cabo na zona da Ulloa. O primeiro que, nun primeiro momento, se nos falaban de industrialización, nos estamos a favor de que, efectivamente, a industria veña para este país, pero se nos falaba de industrialización, pero se falaba para produción de circular de fibras textiles, e realmente ao final resultou que non iban a ser fibras textil, senón que iba a ser unha macro celulosa. Obviamente, o impacto non vai a ser o mesmo, eso é unha das cuestións que nós non compartimos. As consecuencias poden ser devastadoras, primeiro, para o entorno onde se pretende, de alguna maneira, construir este proxecto, que é todo o territorio da Ulloa, que tamén afectaría ata a ría de Arousa. O decía Gregorio, eu tamén o digo, hai un impacto paisaxístico por todo a extensión de terreo que vai a ter esta fábrica. Hai tamén un impacto en todo o que vai a ser o seu consumo de auga, todas as cantidades de auga que precisan do río Ulla. O impacto económico, porque aquí se fala de que se van a crear postos de traballo, pero non se fala de todos os que se van a destruir. Lembrar que estamos nunha zona protexida, nunha zona que ademais tamén pasa por ali un enclave do camiño, da variante do camiño francés. Todo que vai a supoñer a construción desta fábrica vai a poñer en perigo todo ese entorno, a afectación que vai a ter sobre os sectores productivos de toda a zona da Ulloa, os sectores productivos da ría da Arousa, do mar, de toda a xente que vive, bueno, a vista está de todas a xente que saliu a berrar que non quería a Altri no noso país. Creo que os sectores productivos tamén evidenciaron o seu rexeitamento. Todo o que é o impacto forestal, porque se vai a seguir facendo e revertindo os nosos montes para poder dar a pasteira e afondando máis nun descontrol de eucalipto no país. E despois hai unha cuestión que ademais esta fábrica non a querían no país veciño, en Portugal, e había unha das cuestións porque non a querían precisamente era por todo o que iba a supoñer por a devastación forestal, pero a Xunta de Galiza pretende que si a teñamos que querer aquí as galegas e os galegos. Nos queremos que este país teña industria, pero non este tipo de industria. Hai moita industria que se pode traer para Galiza sen que sexa unha industria que mate o noso entorno, que teña o impacto medioambiental que ten, que poña en perigo unha zoa tan importante como é toda a zoa de Palas de Rei, de Melí, de Arzúa, xunto con todo o que vai a supoñer para a ría da Arousa. Vostede suspira, pero entendo que non suspirará pola defensa da moción, porque a nos parece o suficientemente grave, o mellor para vostedes non o é, pero para nós sí, que cada vez que falamos de proxectos que poden ter un perigo, vale, para todo o que é a nosa economía, para todo o que é o noso país, pois veña o Partido Popular e a Xunta de Galiza a querelo impoñer. Pero mira, hai tres maneiras de podelo parar. Nunha, o Estado tamén ten moito que decir, posto que hai autorizacións que tamén dependen do Estado que nós tamén agardamos que se paralicen. E despois hai outra cuestión, que este vai a ser un proxecto que non vai a ser algo que se faga pronto no tempo, senón que vai a dilatarse. E agardamos que se dilate o suficiente para que os veciños tamén, e todas as galegas e os galegos, a través do seu voto, podan facer a súa protesta, e a mellor maneira de poder rexeitar esta pasteira sexa non votarlle o Partido Popular, porque precisamente son vostedes os que están de alguna maneira impoñéndonos que Altri teña que vir para o noso país. Moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas.
A verdade é que é unha mágoa que sexa precisamente o Partido Socialista o que trae aquí esta moción, unha moción que, bueno, que é unha plantilla que levan presentando en todos os concellos e incluso aquí na Deputación, na que basicamente lle piden á Xunta e a todas as administracións que incumplan a lei e que eviten por todos os medios que saia adiante un proxecto industrial, non? En Palas de Rei, na provincia de Lugo, a uns 140 km de Poio, que crearía 4.000 empregos para a súa construción, 2.500 postos de traballo entre directos e indirectos e nunha zona especialmente necesitada de empregos industriais, non? Pero o máis curioso é que trátase dunha planta que nos últimos 3 anos apoiaron vostedes varias veces e mesmo chegaron a pedir, e cito textualmente, que se fagan todos os esforzos para que se implantase en Lugo. Neste tempo pasaron do sí ou non, así, a veces decían as dúas cousas no mesmo día, non? En febreiro de 2022, por exemplo, apoiaron vostedes unha iniciativa no Parlamento instando a todas as administracións a instalación desta planta en Lugo por tratarse dunha gran aposta económica, laboral e estratégica. En marzo do 23 foron máis alá, presentaron tamén no Parlamento de Galicia unha moción impulsada por o PSOE de Lugo, unha iniciativa para que a Xunta puxese a disposición da promotora desta planta o asesoramento técnico e económico para que poidesen conquerir o financiamento necesario para que se implantase aquí, non? Producir 200.000 toneladas da pasta soluble de papel cada ano. Entonces, a eso me refiro, non? Pero non é todo, porque ademais os seus dous últimos secretarios xerais posicionáronse claramente a favor de Altri, ademais dunha maneira pouco sutil, é dicir, o exsecretario Valentín Vázquez Formoso, alcalde das Pontes, dixo volvería a ofrecer 20 millóns de veces as Pontes para instalar Altri. O actual secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro, no seu paso efímero pola delegación de goberno, chegou a ofrecerse como mediador ante o Ministerio de Industria para que a empresa se instalase en Lugo. Entón, que pasou? Quero dicir, pois sí, voulle explicar. Pois que viñeron as eleccións, especialmente as autonómicas de febreiro de 2022. Entonces, o PSOE que estaba detrás da pancarta para que Altri se instalase en Lugo, en 2023, pois pasou a poñerse detrás da pancarta para o contrario, no 24 e no 25. E o BNG, a verdade é que tampouco lle allea este posicionamento, porque tamén apoiou o proxecto de Altri no Parlamento no 22, no 2023, pero, bueno, a verdade é que tamén teñenos moi acostumados ás contradicións, non? Porque a P9, por exemplo, pasou de ser unha navallada na terra a ser algo imprescindible, o Inditex de ser un explotador capitalista a que fora Ana Pontón na súa campaña electoral a visitar a empresa extraordinaria que tiñamos en Arteixo. Entonces, vamos a ver, nós non podemos apoiar esta moción. E os seus dous últimos secretarios xerais, señora Gis, claramente votarían en contra e apenas uns meses. E ao final, Altri pois sairá adiante ou non sairá polos seus vaivéns e os intereses políticos e os seus cambios de opinión, se non se cumpre a lei e se non se cumplen as condicións ambientais. Esa é a realidade. Entonces, lémbrolle a política industrial do Partido Socialista que estamos vendo estes días, señora Gis, pois consiste en darlle a presidencia da Red Eléctrica con 600.000 euros de soldo a unha amiga personal de Pedro Sánchez, que hai 2 semanas dicía na televisión que en España nunca habería un apagón de 24 un apagón, pois hai 24 horas que xa sabemos todos o que tivemos en España. Por certo, ainda non se dixo nin pío de cal foi a causa. En fin, o Partido Socialista vai así, xa lle digo, señora Gis, que vai mal en Poio, en Galicia e tamén en España. Grazas. Ben, segunda intervención do portavoz do Partido Socialista. Sí, bueno, dixo 4.000 traballadores, logo 2.500, e resulta que 500, 250, bueno, como minten tanto non se sabe cal é a realidade.
fala vostede de incumplir a lei. Mire, todo eso que dixo de que o PSOE estuvo a favor e se posicionou a favor, todo eso é certo. E sabe por que é certo? Porque o problema é que vostedes mentiron e foron ás eleccións con unha gran mentira. E o Partido Socialista estaba a favor do que vostedes decían que iban a facer. E cando salían cos empresarios portugueses da man para facer aquelo que en Portugal, con costes salariais moito máis baixos, non querían facer, nos parecía ben, porque o que decían que iba a ser era positivo. Pero a realidade é que estaban engañando a todo o mundo. El último proyecto de Feijóo tenía trampa. La fábrica textil sostible de Lugo es una macrocelulosa. Isto é a realidade, que enganaron a todo o mundo. Enganaron a todo o mundo, igual que fixeron con Pemex, que iban a facer non sei cantas fragatas, era todo unha milonga, era todo mentira. Ahora están construindo fragatas en Ferrol, están construindo eólicos, están con a carga de traballo hasta o ano 3000, e ahora non se fala do tema, non se abren telediarios co tema. Vostedes abrían telediarios coa mentira. Isto é moi ilustrativo. Estábamos a falar de facer tela, de facer unha fábrica textil con fibras textís de orixen vegetal. Eso que venderon vostedes, que resultou que era unha gran mentira, que era unha macro celulosa. Vale, polo tanto, todo ese discurso se perde. E logo fala do apagón. Hai unha enorme diferencia. Mire, o señor Sánchez e todo o goberno estaba ao pé do cañón, non estaba de picos pardos no ventorro, nin cazando osos. Estaba ao pé do cañón. E fíjese vostede, estaba ao pé do cañón que as comunidades do PP dixeron que se encargue el gobierno. Xa que é tan malo que se encargue el gobierno. E tuveron que rectificar en horas. Eso é o nivel que teñen vostedes, que ante os problemas ou están de farra ou se esconden. Esa é a verdadeira realidade. Chegamos ás eleccións con unha gran mentira, claro que sí, unha mentira. Era unha obra maravillosa, ecolóxica, sostible, fantástica, que iba... Esa é a realidade dos fondos e da política industrial que manexa o Partido Popular. Mentiras. E coller unha fábrica que non quere Portugal. Insisto, cuns costes salariais infinitamente máis baixos. Como é posible que Portugal non o queira e nós si o queremos? Como é posible eso? Me pode explicar? Me pode explicar como é posible que pase eso? É un fracaso absoluto da Xunta de Galicia. É un absoluto fracaso, unha absoluta mentira, un plan completamente desnortado, un informe ambiental que non ten nin pés nin cabeza, que todos os organismos internacionais lle parece unha absoluta locura, e con respecto ao posicionamento que di vostede do Estado, o Estado xa se posicionou, xa dixo que non iba a recibir fondos europeos, xa se posicionou, xa fixo unha resolución. E logo fala vostede da política industrial do goberno central e dos socialistas. Mire, estamos con fondos europeos, se están impulsando desde o Estado microchips fotónicos, se están impulsando vehículos sostibles eléctricos, se está impulsando un sistema o PERTE da auga, que supón unha revolución absoluta na mellora da calidade da auga e do abastecemento das fábricas. Se está utilizando o PERTE para suministrar enerxía ás fábricas que o demandan. Quer dizer, esa é a política industrial do futuro, non vir con proxectos de hai 50 anos que non queren en Portugal. Eso é o gran problema que teñen vostedes. A mentira, a incapacidade de esconderse cando veñen os problemas e a falta de política industrial. Ese é o gran problema do Partido Popular. Portavoz do BNG. Sí. Bueno, a min a verdade é que non, independentemente de non sei que van a votar vostedes na moción, verase despois cando... Perdón? Na intervención que había anunciado... Dixo a súa... Me di cal era o... En contra. Pero vostede dixo que non podían apoiar esta moción, pero entonces entendo que vostedes están a favor de que se leve a cabo
a construción de Altri en Palas de Rei, entendo, porque eso foi o que deducín eu da súa intervención. Dixo que non podían apoiar esta moción, pero non dixo cal era a súa postura respecto de que se leve a cabo a construción de Altri na zona de Palas de Reis. Hai algunha cousa, vostede decía que claro, que aquí se trae unha moción que cae por Lugo e que aquí non afecta a todas as galegas e os galegos e polo tanto, como tal, pois tamén temos que manifestar, porque ao final sí que nos afecta a todos o que pase no noso entorno, non necesariamente ten que pasar aquí en Poio para que veña a este pleno, senón con que afecte as galegas e os galegos é motivo suficiente. Fala de que está en Lugo, está en Palas de Rei, pero despois acolle toda a provincia da Coruña e tamén afecta a provincia da Pontevedra. De Lugo solamente o Concello de Palas de Reis. Fala de que non é unha zona onde haixa emprego. Non é certo, si o hai. É unha zona con grandes explotacións agrícola, é unha zona que ademais teñen un produto autóctono como son a denominación de orixen Arzúa-Ulloa, é unha zona que ademais, como ben decía antes, ten un importante impacto cultural e patrimonial con respecto ao Camiño de Santiago, o Camiño francés, é unha zona, como decía antes, que ademais está e forma parte da rede Natura, e moitos máis motivos que viñemos dicindo nas nosas intervencións que creo que son suficientes para saber que non é nin o lugar nin a ubicación para implantar unha pasteira. E que se vostedes queren traer industria ao noso país, traian outro tipo de industria, non traian industria que destrúa o país, que destrúa postos de traballo, que destrúa o noso medio ambiente, senón que construa. Esa é a diferencia. E o decía Gregorio, volvo a decir eu, Galiza foi a segunda opción, porque Portugal non quiso que se implantara esta pasteira en Portugal. E ademais, outra cousa, cando neste caso vou a falar do BNG, cando o BNG votou a favor de que se iniciaran os trámites para a construción de Altri, en ningún caso se estaba falando de que iba a ser unha pasteira. Se falaba de que iba a ser unha industria dirixida ao sector téxtil. Todo iso cambiou. Obviamente, pois, se vostedes minten na súa proposta ou hai un xiro na mesma proposta, pois o impacto non vai a ser o mesmo. Entonces teremos que rexeitalo. Creo que de toda clara é a nosa postura, pero é que non solamente lle está dicindo que non o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, é que son moitas as persoas que están dicindo que non queren que se implante esta pasteira na zona onde queren implantala. O sea, non é unha cuestión solamente de escoitarnos a nós, senón de escoitar a toda a xente que protesta e non ir máis lonxe, aquí na Ría da Arousa. Moitas gracias. Bueno, pois, para pechar este debate, por a nosa parte, vamos, volvo a citar ao noso amigo Rodrigo Cota, que o 30 de marzo, bueno, aí 3 semanas, falaba deste tema, co que moitas veces non coincidimos, de todos é sabido, ou el non coincide con nós, bueno, sobre todo en asuntos industriais, non? El pensou tamén no futuro de Galicia, pero creo que fixo algunhas reflexións que son acertadas. Fago algúns extractos deste artigo que di: vamos a Altri, el Concello de Viveiro, el alcalde de Foz, Fran Cajuto do Partido Socialista, mi admirado entonces alcalde de Ribadeo, tamén socialista, en Viveiro tamén socialista, non? E tantos outros exigían a principios desta década que la fábrica de Altri se instalara en sus municipios, en sus bisbarras y en su provincia, lo más cerca posible de su territorio. Pues todo lo que no fuera eso era un agravio. Algunos se pusieron detrás de una pancarta para que Altri no se alejara demasiado de su tierra y hoy sostienen otro cartel para que Altri no se monte en ningún lado, y menos cerca de su tierra. Explíquenme esto que no llego.
Y sigue Cota, ¿no? Diciendo, y luego viene la cuestión ideológica, que es la peor. Altri mal porque el PP dice bien. Pues no me da la gana. La ideología es otra cosa. No es un dictado que nos indique los puntos sobre los que habremos de estar de acuerdo o en desacuerdo. Puedo estar a favor de la instalación de Altri en Palas de Rei o no. Dependerá de los puestos de trabajo, de la riqueza que la empresa genere, del impacto ambiental, de qué harán con los beneficios económicos en favor de mi país, del impacto favorable o no favorable que se prevea en el sector textil de Galicia, lo que supone o no supone valor añadido, tal como funciona hoy en día las exigencias medioambientales de las directivas europeas, complicado es que la factoría de Altri resulte en la catástrofe ecológica que algunos pronostican. Eu comprendo que despois do fracaso absoluto nas eleccións autonómicas, algún estratega lles dixera que había que recuperar o pulso e coller a pancarta. Entendo este cambio de posicionamento que tiveron buscando, pois eso, non equivocarse, non? Pero, insisto, equivócanse en Poio, en Galicia, e os veciños, cada vez que lles preguntan, yo din, a xente quere seguridade, quere confianza, quere Estado de Dereito e unha política industrial seria e confiable. Non poden fiarse dun partido que dirixía o responsable sindical de ENCE e despois dixo que ia celebrar cando os traballadores de ENCE quedaran no paro. Non poden fiarse dun partido que pon no nome obrero e pediu que os traballadores de Elnosa marcharan para Cantabria. Insisto, un partido que se supón serio e de goberno, así vai mal en Poio, en Galicia, en España. Grazas. Moi ben, ten para pechar, en este caso, a presentación da moción o portavoz do Partido Socialista. A Rodrigo Cota está lle facendo un favor vostede. É unha opinión máis, como aos miles e miles de galegos que repudian esta fábrica do século pasado, cando o mundo vai por outros cauces. Ese é o gran problema que teñen vostedes. Os traballadores a vostedes importan pouco, porque cando os traballadores de ENCE protestan polas súas condicións, vostedes nin se lles ve, nin se lles escoita. Por lo tanto, os traballadores lle dan igual. A vostedes lle importa o capital, o que ten a pasta, o da arriba, co que se reúnen, co que fan esos memorandos opacos. Firmaron un memorando un 1 de outubro do 21. Un memorando que non se sabe o que firmaron, porque estaban ocultando isto, a súa gran mentira, porque enganaron a todo o mundo. Venderon unha fábrica ecolóxica, unha fábrica sostible, e resulta que era unha macrocelulosa. Por lo tanto, non son creíbles vostedes. A pregunta é, por que tanta ocultación, tan pouca transparencia, se é un proxecto tan bo, por que teñen que ocultar absolutamente todos os procesos que levaron a cabo, como están facendo, por que non expoñen o memorando que firmaron, por que os técnicos que deberían estar informando se queixan de que foron sustraídos ou retirados para informar, porque o responsable xa o cambiaron de destino despois de firmar este informe, porque se é tan ventaxosa para Galicia, tan positiva para os intereses xerais de Galicia, por que tanta mentira e tanta ocultación? Porque van de frente, yo venden os galegos, e os galegos decidirán se lle parece ben ou mal. Cando ocultan, minten e venden o que non é realidade, cando venden unha fábrica textil e estamos a falar dunha macrocelulosa, é porque realmente nada ten que ver coa realidade o que vostede propoñen. Por lo tanto, ese informe ambiental é unha absoluta broma e o impacto o veremos se esa fábrica se chega a construir. Por lo tanto, o razonable é seguir o que din os galegos mayoritariamente, que están mayoritariamente en contra desta macrofábrica. Moitas gracias. Ben, antes de pasar a votación e como todas as opinións son respetables, eu simplemente quero poñer uns datos encima da mesa. Resultados totales de Palas de Rei nas últimas autonómicas. O Partido Popular acadou casi un 65% do porcentaxe dos votos, o BNG un 18% e o PSOE un 14%. Simplemente eses datos. Iban a facer telas. Podemos, nada, votamos.
Votos en contra a moción? Pero esos datos a que viñan referidos? Non, como datos, de decir, aquí se fala de moitas opinións, uns datos dos veciños, donde antes aquí... Os votos justifican todo. Estamos falando da fábrica de telas. Ben, son os datos dos votos dos veciños de Palas de Rei, que supoño que cando... Sí, Son os datos de Palas. sí. Antes da mentira. Antes das eleccións... Antes da mentira. Foron despois Moi das eleccións autonómicas. Estupendo. Perfecto. Votos en contra? E votos a favor? Ben, o seguinte punto, expediente 1187/2025, moción do BNG dun novo parque infantil en Samieira. Sí, a moción tamén foi sometida a consideración da Comisión de Urbanismo. Sí, ten a palabra. Sí, grazas. Nada, nos traemos aquí esta moción falando e solicitando a construción dun novo parque infantil na parroquia de Samieira. E traemos esta moción para as veciñas e veciños que nos están escoitando, e agora degullo un pouco máis o contido da mesma, por unha cuestión fundamental para nós, para demostrar que o que vostedes decían cando estaban na oposición, o que vostedes manifestaban que era prioritario, aquí, ademais, neste pleno, de feito, a moción que trae o BNG iníciase cun fragmento do texto que vostedes presentaban na súa moción do PP alá polo ano 2022 en abril, e vostedes facían aquí un chamamento a que era prioritario, necesario, urxente e que incluso vulneraba os dereitos dos menores non ter levado a cabo a construción de un parque infantil na parroquia de Samieira. Entón, agora, como os veciños decidiron que vostedes sexan os que están gobernando e nós os que estamos aquí na oposición, vémonos na obriga de lembrarlle a vostedes o que vostedes traían aquí como urxente, prioritario e necesario. Por qué? Porque levan vostedes 2 anos de goberno e non temos ningunha constancia, ningunha información de que vostedes levaran a cabo, dalle a risa. Antes, cando falaba, suspira Rocío. Agora dalle a risa a vostede. Pois nada. Está moi ben, exixir en 2 anos... Dende logo, polo menos, non se aburre, non? Está moi ben, Está claro. O pleno aburrir non é. Aburrido non é. Exixir en 2 anos o que non fixeron en 28 me causa gracia, simplemente. Ese argumento, agora vou a seguir, aquí non vimos a exixir en 2 anos o que non fixemos en 28 anos. En 28 anos que eu non estiven aquí 28 anos, vostede leva aquí máis do que levo eu, vostede tamén estivo aquí na oposición, eu tamén lle podería decir, oiga, nos estivemos gobernando e fixemos moitas cousas, moitas das que Rocío vai presentar a Fitura a Madrid. Este pollo do que Rocío presume é un pollo construído polas persoas que estiveron en todos estes anos no goberno. Pero tamén lle podería decir unha cousa, é que fixo vostede cando estaba na oposición, porque se realmente vostede estaba aquí e non demandaba, pois vostede moito tampouco fixo. Mire, os que poñían como prioritaria esta demanda na súa moción, ademais creo que aquela moción presentara Rocío, que facía un alegato a que era unha situación casi urxente, e agora pasaron 2 anos e non temos constancia, igual se nos sorprenden, non temos constancia de que vostedes levaran a cabo ningún tipo de actuación. Nos fixemos moitas cousas, e por poñerlle un exemplo, neste último mandato foron moitas as inversións que se fixeron na parroquia de Samieira. Vostedes, pola contra, ata agora non fixeron ningunha, e hai moito por facer. Entón, dito isto, e aclarándolle a veciñanza que nos está escoitando cal é o motivo de traer hoxe esta moción, que é recordarlle o que vostedes teñen que facer e prometían para que o fagan, e ademais ten vostede remanente, e se non ten remanente, o meu, de verdad, cando falen vostedes, vou a optar por reírme tamén. Entonces nos rimos todos, porque eu creo que son moi respetuosa en todas as intervencións, e sempre intento manter as formas, inda que moitas veces podo ter ganas de rir, pero sempre intento manter as formas.
Entón, precisamente por iso traemos aquí esta moción. Para nós non traemos esta moción nin porque consideremos que é unha risa, nin porque consideremos que non é prioritaria, todo o contrario. O que queremos saber é se o goberno, neste momento do Partido Popular, levou a cabo algunha medida ou algunha iniciativa para poder dotar aos veciños de Samiera dese parque que vostedes prometían cando estaban na oposición. E como ben decía co alcalde daba a risa, teñen vostedes remanente, pero que tamén existen unhas axudas por parte da Diputación de Pontevedra para poder facer este tipo de infraestructuras que polo que nós temos coñecemento non, ou polo menos, igual nos ilustran aquí con outra información que nos temos, non temos coñecemento que así fixeran, que otaran algunha desas axudas. E por todo iso, que veño motivando, traemos esta moción, que empeza cun fragmento da moción presentada polo Partido Popular, que ademais incluso recolle os dereitos internacionais da Convención dos Dereitos do Neno do 20 de novembro de 1989, así empezaban a súa moción, e para refrescarlla, e precisamente o que solicitaban eran dotación de zonas para o xogo infantil cunha demanda histórica que vostedes consideraban que había que facer de maneira urxente. Entonces, levan vostedes xa 2 anos, non teñen ningunha iniciativa feita ao respecto e por eso traemos a moción. Primeiro, para decirlle que cumplan co prometido e co que prometían vostedes en campaña electoral e cando estaban na oposición aos veciños e leven a cabo a construción dun novo parque infantil de xogos homologados e accesibles de tamaño e equipamento axeitados na parroquia de Samieira. Non menos importante, segunda cousa, que se faga sempre mediante consulta popular, porque ademais será vostedes como plantexaban, consulta popular para que se decida cal vai a ser a ubicación, onde vai a ser a ubicación e como vai ser o parque, porque entendemos que era unha cuestión que vostedes truxeron aquí e hai que refrescarlle. Sí, xa vou rematando, logo non sei, sí. Refrescarlle a memoria e, bueno, pois iso, promover a realización dun proceso de consulta pública cos veciños de Samiera para contribuir e determinar o emprazamento máis axeitado e outras necesidades da veciñanza para estes novos espazos. Preocúpanos que non estén facendo o que prometeron e estamos aquí precisamente para recordarlo. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí. Ben, a mí pareceme bastante grave que no ano 2022, cando o PP rexistrou e tratamos no pleno esta moción sobre un novo parque infantil en Samieira, fose, como se ten dito, unha demanda histórica, unha urxencia tan importante, e ese era o que defendían cando estaban na oposición, e como con tantos outros asuntos, resulta que unha vez no goberno teñen outra cara e se trae ese asunto aquí, se trata aquí, e en vez de tratalo con un mínimo de seriedade e de escoitar esa moción que preocupa en concreto aos veciños da parroquia de Samieira, pois o que vemos é a bancada do goberno pois ríndose e non prestando atención ao fondo da cuestión. Esta moción reproduce unha moción que no ano 2022 rexistrou o Partido Popular. Pide exactamente os mesmos acordos. E está claro que nós non llevamos a pedir ao goberno que execute nin antes nin despois. Nós o que lle pedimos a un goberno que se diga serio é ter palabra e ter honestidade cos veciños e que cumpra a súa palabra. Os que prometéstedes un novo parque infantil para Samieira, fochedes vos na oposición, o Partido Popular. Entón, a nosa obriga como oposición é exixirvos que cumprades coa palabra que lle dichedes aos veciños e que teñades un pouquiño de coherencia e de honestidade. A min me chamaba bastante a atención no asunto anterior escoitar a Rocío falar de contradiccións, porque o vivo exemplo da contradicción son vostedes e é o voso goberno. Vostede fala de contradicción porque ve a contradicción na bancada allea como se non tivera espellos na casa nos que mirarse. Quer decir, no ano 2022 era inaprazable exixir moi vehementemente un novo parque infantil e agora no goberno vemos que esas prioridades mudan. A súa prioridade en canto chegaron ao goberno pois non foi cumprir coa palabra que lle deron os veciños.
A súa prioridade, o que para vostede de verdade era importante, para todos vostedes, era arranxar os seus propios asuntos e os dos seus, e subir salarios, contratar asesores. Iso sí que se fixo no primeiro mes de goberno e sin ningunha demora. O que non se fixo foi o que se lle prometeu aos veciños de Samieira, un novo parque infantil. Mírenos, cando se rematou o noso mandato e pasamos á oposición, como escolleron os veciños, deixamos en Samieira 3 parques infantís operativos e funcionando, 3. Un parque infantil en Terreos da Comunidade de Montes de Arén, do que o Concello se facía cargo dos elementos de xogo e do mantemento, outro parque infantil nas mesmas condicións en Terreos de Río de Bois, que, dende que vostedes chegaron ao goberno, está precintado e está inoperativo e non está funcionando. Esa responsabilidade da oposición non vai a ser. E outro parque infantil ubicado no patio da antiga escola infantil de Tarrío, que no último ano de mandato, ademais, ampliamos, melloramos, dimoslle accesibilidade e integrámolo en todo o entorno da Ruta dos Muiños de Samieira, como se ten dito, a que agora se saca peito, e con razón, porque para presumir esa Ruta dos Muiños e para presumir en Madrid onde faga falta. Pero é este goberno o que presume desa Ruta dos Muiños, que leva moitos anos, 28 creo que non, pero moitos anos feita e funcionando. 3 parques infantís en funcionamento. En 2 anos que levan vostedes, non cumpriron coa palabra que deron os veciños, non só co asunto do parque infantil, sino con moitos outros asuntos de Samieira, de Raxó, de Conbarro, de San Xoán e de San Salvador. Moitas promesas que fixeron que enseguida quedaron relegadas porque as súas prioridades mudaron, a mellores era o cambio que prometían, e siguen agardando. E polo que vemos, seguirán agardando porque se trae este asunto para recordarlo, e aquí se trata con toda a lixeireza e con risa, como se fora un asunto de risa. É un asunto grave, non é só polo parque infantil, que o padecen as familias, os nenos e as nenas de Samieira, unha parroquia de 1.100 habitantes. É, porque vemos que temos un goberno municipal que sodes o exemplo vivo do que é a contradición, e o vosso modus operandi é caras tedes dúas, a da oposición e a do goberno, excusas e desculpas incontables e palabra ningunha. Comezo dicindo o máis importante, chegan tarde. Chegan tarde. E xa anuncio que íbamos votar a favor, por se non lle queda claro. Vale. Como xa saben que tivemos contactos para construir esta zona de xogos e que estamos dando os pasos necesarios para facer o primeiro parque infantil municipal da historia de Poio na parroquia de Samieira, e que vostedes nunca foron capaces de construir en casi 3 décadas de goberno. Esa é a realidade. Ben, e agora escoitan campanas e queren arrimar elas coa súa sardina, que di o refrán. Pero, na miña humilde opinión, creo que quedan en mal lugar, porque todos os partidos da etapa anterior, pero especialmente o BNG, porque demostra que teñen unha confianza en nós impresionante. E con razón, con razón. Porque, claro, están vendo que o que vostedes non foron capaces de facer en 28 anos, estamos facendo nós nun só mandato. E esta moción é a mellor demostración. En primeiro lugar, porque fan un corta e pega da moción do Partido Popular, ata o punto de que citan vostedes a Constitución Española. De verdad, que eso chegou medio... De verdad, como jurista que son. En calquera caso, dígolles que xa expliquei en algunha ocasión que cando vostedes traen unha moción para que nos fagamos o que nos comprometemos, obviamente, sí, naturalmente que o imos a facer e, de feito, xa estamos traballando e o estamos facendo. Esa é a realidade. Pero neste caso, como lles digo, creo que quedan vostedes particularmente nun mal lugar porque quixeron quedar de hemeroteca, pero quedáronse cortos.
Sí, verán, porque vostede cita esa moción, verdad, do ano 2022, dos dereitos do neno, acórdome, vamos, perfectamente. Pero non cita vostede a de xuño de 2016. Isto, vamos casi para 10 anos, unha década, non? Que presentamos unha moción para a construción dunha zona de xogos homologada, inclusiva e accesible na parroquia de Samieira. Entonces, nesa moción, o seu grupo, exactamente, o seu grupo, o BNG e o Partido Socialista votaron que non, votaron en contra. E no debate, porque daquela non se gravaba, non se retransmitían os plenos, costou unos moitas mocións e moito traballo que agora ten os veciños, pero temos as actas, non? Temos as actas, aquí está, a acta de xuño de 2016, do 28 de xuño, e decían vostedes, é verdade que non hai parque municipal en Samieira, dicía o seu voceiro. Podemos estar de acordo, pero a exposición de motivos non nos parece ben. Entonces, o señor Agís, fíjese, facer unha consulta pública entre os veciños non nos parece serio. Dicían, bueno, estas eran o que dicían os dous grupos. Daquela, insisto, non se retransmitía, pero aquí están as actas que os recolle perfectamente, non? Entón, por resumir, vostedes, o BNG e o PSOE, que entraron no goberno de Poio en 1995 con Fraga Iribarne, na Xunta de Galicia, con Felipe González na Moncloa, pagábamos en pesetas e para ir a Portugal necesitábamos un pasaporte. Non fixeron vostedes un parque en Samieira. En 2016 nos presentamos unha moción para facer ese parque e vostedes, insisto, votaron en contra, non? E 6 anos despois, no 2022, volvemos a presentar outra moción e volveron a darnos a razón e non fixeron parque ningún. Vale. E hoxe, en 2025, despois de 28 anos do seu goberno sen facer un parque municipal en Samieira, veñen a dicirnos que a ver se facemos nós en 28 meses, que vostedes non o fixeron en 28 anos, pero, por favor, eu podo dicirlle con moitísima satisfacción que sí, que como vostedes saben, imos a facer un parque infantil en Samieira e vai no facer o alcalde Ángel Moldes. Grazas. Ben, ten a palabra. Ben, despois da intervención de Rocío, decirlle que, bueno, para nós, vostede di que igual escoitamos campanas, eu non escoitei campanas, igual vostede sí. En todo caso, mire, voulle decir unha cousa. Vostede di que vai facer un parque infantil en Samieira. Bueno, pois mire, mentres non o faga, cando menos, teña en boa condicións os que están, pero non solamente os de Samieira, senón en todo o Concello de Poio, porque fala moito de construir, pero que tamén hai que ter en boas condicións os actuais. E logo fala do que fixemos cando estábamos no goberno. Cando estábamos no goberno fixéronse múltiples parques, non solamente en Samieira, fixéronse parques por todo o entorno de Poio, en as 5 parroquias. O que teñen que facer vostedes agora é mantelos en boas condicións, que iso non o están facendo, e non é menos importante. Despois, vostede falaba e decía e poñía exemplos de que no 2016 elía unha acta. Mire, o que decíamos antes é o mismo que decimos agora. Nós non cambiamos. Non cambiamos. Vostedes traían aquí unha moción prioritaria naquel momento que vostedes decían cunha urxencia, e lle citei a Constitución porque vostede incluso decía que se vulneraban os dereitos porque non había espazos suficientes e ademais vostede a tildaban de urxente e nós non entendíamos que fose así. Esa é a diferencia, pero nós decimos o que se di na oposición é o mismo, o que decíamos no goberno é o mismo que decimos na oposición e viceversa. Os que pintan a cara e os que cambian de opinión son vostedes. Entonces, precisamente se trae esta moción porque vostedes foron os que lle dixeron aos veciños que esa construción era prioritaria e ahora levan 2 anos e non temos constancia de que vostedes tomaran parte de facer ningún tipo de iniciativa para realizar a construción. E lle repito, non me poña exemplos de se o BNG dixo ou non dixo. Eu xa sei o que dixo o BNG.
Pero o que lle traio aquí é o que dixeron vostedes. Nos decimos o mismo, nos decíamos o mismo antes que agora. Isto é un exemplo de que vostedes chegaron ao goberno dicíndollos aos veciños cousas que vostedes non fan, prometéndolle políticas que non levan a cabo, dicíndolle que iban a cambiar cousas e viñeron aquí e non cambiaron nada. Cambiaron vostedes, as cousas non. E iso é precisamente o que é a súa política. E nós, con esta moción, o que queremos é ser exemplo e que os veciños vexan o que están facendo vostedes. E non solamente vamos a facer con esta, vámoslo facer con todas as mocións que presentaron aquí e que vostedes non están executando. Vale, porque non se pode decir unha cousa e logo despois ter unha cara na oposición e logo ter outra cara diferente no goberno. E non veñan dicindo, no, o que non fixemos ou viceversa, non collo o paralelismo, que podo decir unhas palabras, pero o significado é, vostedes tiñan unha cara na oposición e ora teñen unha cara diferente no goberno. Nós, o que decíamos no goberno, seguimos mantendo na oposición. E mire, somos unha oposición moi responsable con vostedes, moito. Non era vostede así cando estaba na oposición. Moi responsables e moi respetuosa. Non terán queixa da oposición e do respeto que lle temos e como estamos facendo política respetando moito, quizá porque estuvemos gobernando, porque se chega a estar vostede aquí non me quero nin imaginar, porque sería inimaginable o que tería feito vostede. Moi ben. Vamos rematando. Sí. Ten outro turno para pechar. Ben, pois remato no seguinte turno. Sí. Home, que boa noticia, aproveitou Rocío a presentación desta moción, pois fai máis de 15 días, para comezar, por fin, esas xestións. A mí me gustaría saber, en concreto e exactamente, en que consisten esas xestións, así, esa palabra tan grandilocuente. E se ela non ten a ben no seu turno seguinte explicarnos en que consisten, bueno, podo facer o que fai este grupo e os outros grupos da oposición facemos con moita frecuencia, que é solicitar información por sede electrónica e que moita dela seguimos agarrando. Rocío antes tiraba aí de hemeroteca, de mocións anteriores, como se lle explicou no inicio do pleno, foi un pouco accidentada como foi o noso acceso aos expedientes estes días. A verdade non busquei o ano 2016, o que sí buscamos varias veces foi aquel pleno donde este equipo actual de goberno aprobou as compatibilidades dos cargos con dedicación absoluta. Buscámoslo varias veces. Ese sí que non topamos, a pesar de que vostedes sempre fan gala de que, grazas a vostede, aínda que éramos nós os que estábamos no goberno e quen o fixemos, foi por eles que se están retransmitindo os plenos. Certos plenos, sin embargo, cando a eles non lle convén, non se retransmiten. Me gustaría, sería algo que eu celebraría se nos anunciaran que ese novo parque infantil vai a estar nos únicos terreos públicos que hai a disposición en toda a parroquia de Samieira. E eses terreos públicos que hai na parroquia de Samieira son os da zona portuaria de Covelo. Nos encantaría que a ubicación do parque pudera ser ali, porque eso significaría que hai un compromiso de décadas, esa sí que é unha demanda histórica, coa parroquia de Samieira, que é a reforma integral de toda a zona portuaria, que os veciños e as veciñas, non só de Samieira, porque é moita a xente de todas as partes de Poio e de fora tamén que nos visitan, que somos usuarios desa zona que dá auténtica lástima e cada vez está máis degradada. Xa sabemos que para vos non é unha prioridade, levamos dende agosto do ano pasado reclamándolles que se convoque a comisión de seguimento, pedíndolles, nos dan demoras, o de sempre, demoras, excusas, vai pasar un ano e seguimos agardando, xa sabemos que para vostedes non é unha prioridade. Para nós si o é. Para nós sempre foi unha prioridade para este grupo de goberno loitar e seguir traballando para conseguir esa reforma da zona portuaria que o seu mesmo partido, que goberna na Xunta de Galicia, como lle gusta moito sempre dicir, lle debe, porque é unha débeda que teñen cos veciños de Samieira. Débelle a reforma portuaria do Covelo. A ver si é verdade e a ver si esas campanas das que falaba traen esa boa nova
e se ubica ali o Porto Infantil. De todos os xeitos, insisto, queremos saber esas xestións en concreto en que consisten e que é o que teñen avanzado e tramitado, que parece que xa está eso en marcha. Tamén me gustaría engadir, voume exceder de segundos. Como ten agora a intervención Rocío, e ela mesma se calificou de xurista, pois en calidade de xurista, somente recordarlle que ela debe de saber que os acordos de palabra teñen exactamente a mesma validez xurídica no ordenamento español que calquera tipo de acordo por escrito. O único que é necesario é, e para que sea creíble e para que sea válido, é ter palabra. E este goberno, palabra, ningunha. Nada máis. Bueno, a verdade é que, bueno, penso que non aprenden, non sei. Insisto, chegan tarde, insisto. Ademais, como xa dixen na algunha outra ocasión, o goberno de Ángel Moldes ten unha doble ou triple tarefa, que é cumplir os nosos compromisos como parque infantil municipal na parroquia de Samieira e facer o que non fixeron vostedes en 28 anos e arranxar o que deixaron mal e co apoio da veciñanza estámoslo facendo. En apenas 2 anos estamos facendo un concello mellor para visitar, para vivir, para traballar. Por exemplo, somos un dos poucos concellos con crecemento poboacional, con 17.443 veciños na última revisión do padrón, moitos deles nenos e nenas. E facémolo porque é polo que votou a gran maioría da veciñanza, tamén en Samieira. Volvo a dicir que non hai mellor exemplo que esta moción. Tiveron dende o ano 95 para facer un parque municipal e non o fixeron na parroquia de Samieira. En 2016, insisto, pedímolo formalmente, non verbalmente, formalmente. E dixeron que non o fixeron. Desto casi vamos para unha década, No 2022 volvémolo a pedir e non o fixeron no ano que lles quedaba de goberno, inda que votaron que sí nesa ocasión, non? E mentres, nós, naquel debate, nos comprometemos a que se tiñamos a confianza dos veciños, faríamos ese parque. Pois ben, entramos no 2023. En menos de 2 anos de asumir este goberno, xa estamos mans á obra. Do mesmo xeito que fixemos o estacionamento, o que nos comprometemos e que vostedes non fixeron en 28 anos, as baixadas dos impostos e as bonificacións do IBI, que xa solicitaron preto de 80 familias fronte a 7 que puideron acollerse con vostedes, a rebaixa do IBI que vai beneficiar a todos os veciños e veciñas de Poio que xa aprobamos. Todo iso é o que pode facer un goberno forte, unido, e no que confían os veciños. E vese que vostedes tamén confían en nós, e por iso doulles as grazas. Último turno de palabra para a vocera do BNG. Rocío Pochón decía que chegamos tarde, non sei a donde. Xa nos explicará se chegamos tarde. Tamén falaba de que non había, falaba de doble cara precisamente a que teñen vostedes, que din unha cousa na oposición e logo fan outra cando están no goberno. Decía que vostede está facendo un concello e un Poio que está nunha tasa de crecemento en positivo. Non o están facendo, eso xa estaba feito. Vostede o que están é destruindo o que nos construímos e, o peor, abandonando o que nos fixemos. Entonces deberían de empezar por aí. E mire, fala tamén do que iba a facer ou do que van a facer en Samieira. Non sei se van a facer finalmente o parque infantil ou non, ou isto ven
e co gallo de que nos presentamos a súa moción, pois de alguna maneira, para poñelos colorados, cando menos. Pero mire, aquí temos fotos de como está actualmente as zonas verdes da parroquia de Samieira, como é unha zona como é a Ruta dos Muiños, a zona do entorno dos parques, e, bueno, os veciños e veciñas de Samieira que estén escoitando, ben o sabe, porque eles poden ver o entorno donde viven. Así está, abandonado. Pois precisamente vostedes falan de construir, home, o primeiro, cando menos, ter a parroquia en bo estado e todos eses espazos e ese apoio que vostede di presumir, polo menos teña o limpo e non abandonado, que evidentemente a parroquia de Samieira, ao igual que Poio, ten espazos que realmente dá mágoa velos que estén abandonados como están. Dito isto, deixamos, alégranos saber que van a votar, non esperábamos menos, porque ademais é unha moción que vostedes presentaron, pero sobre todo o obxectivo de traela hoxe aquí, e creo que se conseguiu, tanto por as intervencións que tivemos dende a oposición, era demostrarlle aos veciños a falta de incoherencia, as promesas falsas que fixeron e, sobre todo, o estado actual de todo o que se viñeron construindo os anteriores gobernos durante todos estes anos. Máis nada. Nada, eu por certas alusións, antes da votación, quero facer unha intervención. Vamos a ver, preguntaba a portavoz do BNG e despois tiña esa dúbida a portavoz do Partido Socialista por que reía. É dicir, é moi fácil, río por non chorar. E quero puntualizar en varias cousas. Vostede falaba que nós decíamos unha cousa na oposición e outra no goberno. Non. Vostede decía unha cousa na oposición que era non, porque o Bloque é o partido do non. No 2016, cando traíamos esta moción, vostede votou non. O señor Gregorio votou non. E Silvia Díaz, que era daquela concelleira non escrita, votou a favor. Vale? É dicir, logo, por iso dicía antes, aplico conto ao revés. É dicir, nós vamos a votar o mismo. Cando estábamos na oposición, votábamos sí. No goberno, votamos sí. Vostede, todo iso que nos acusou a nós, ten que aplicar. A única incoherente aquí é vostede. E o seu grupo, bueno, me parece que Raquel no 2016 creo que non estaba. Vale, e Iago tampouco. Logo, vostede é a incoherente. É dicir, porque vostede no goberno no 2016 díxolle non aos veciños de Samieira por ter un parque. E ora, como non ten responsabilidades, ven a oposición e lle di sí. A diferencia que o Partido Popular lle dixo sí cando era oposición e lle des sí cando era goberno. Ben, por que me reía? Lle vou a decir, nos daba un consello vostede. Utilicen o remanente. Claro que utilizábamos o remanente, pero que resulta que o goberno do Estado lle ten secuestrado os veciños de Poio máis de 2,5 millóns de euros, que era o remanente da liquidación do 2024, e que non podemos utilizar para facer un parque, non podemos utilizar para facer unha carretera, non podemos utilizar para facer un saneamiento. Esa é a realidade. Por eso me reía, porque é que estou de acordo con vostede. O remanente podía permitir dar resposta a moitas demandas, pero como non podemos utilizar, temos que ir utilizando os recursos que temos como podemos. Vale? Decía, que facían vostedes na oposición? Nos facíamos na oposición, como traballábamos, facíamos mocións, e que vostedes ora, como non son capaces de traballar, nos las teñen que copiar, as traen textual, é un copia-pega do que nos traíamos. Oiga, sexan un pouco, traballen un pouco, traen as súas mocións, é dicir, é que nos, cada vez que nos traen as nosas mocións, ya vamos a votar a favor porque son nosas, non son súas, porque vostedes non querían o parque en Samieira, porque votaron no. Ben, nos decía a portavoz do Partido Socialista que eu a veces, eu creo que deberíamos de a veces pensar o que decimos e as persoas. Nos di, vostedes son un goberno que non teñen palabra e son un goberno que se preocupan polos salarios. Isto non lo di unha concelleira que pasou por 3 partidos distintos. Por 3 partidos distintos. Que vostede sabrá cal é a súa prioridade, é dicir, pero vostede pasou por 3 partidos distintos. E lle vou dar un dato. O único que non fixen foi investir a vostede alcalde, perfecto. Que debe ser o que aínda... Eso foi o único que non fixen. A mí me pode gustar menos, eu non interrumpín. Igual non lle gusta, pero como vostede nos acusou bastante, eu teño dereito a defenderme. Logo, eu non interrumpín, escoitei bastante e teño que calar e agora me toca a mí falar. Se me respeta, o fago. Logo, vostede nos decía que se os salarios e as prioridades. Mire,
volvo a repetir, a única concelleira que eu recordo neste concello que pasou por 3 partidos distintos e vostede sabrá cal é a súa prioridade foi vostede. E lle vou a dar máis. Di vostede que somos un partido sen palabra. Lle vou dar un dato. Desde que vostede pactou co Partido Socialista, foi o peor resultado que tuvo o Partido Socialista na parroquia de Samieira. Logo, non sería eu quen opine de quen ten máis palabra ou menos palabra na parroquia de Samieira. Ese é un dato, é un dato. Ese é un dato. Que conquistou a xente coas súas A ver, promesas. non me interrumpa, home, non me interrumpa, que agora me toca falar a min. Decir, eu tuve que aguantar de todo, pero ahora, por favor, decir, eu estou lle dando un dato. Aquí se falou de todo, do consenso, claro. Non fixemos nada. Miren, en Samieira hai 3 parques, ningún é municipal. No de Tarrío, tuvemos que reparalo, a factura a teñen vostedes aí para acceder a ela, tuvemos que meter un aparato biosaludable, e no de Río de Bois... Ese non é municipal. No de Río de Bois, perdón, decir, 2 que son da Comunidade de Montes e un de... Ese é municipal. Vale. E en Río de Bois, o seguinte problema, este concello non pechou o parque de Río de Bois, pero entendo, en este caso, a Comunidade de Montes. Ese parque, como ustedes saben, non está homologado. Logo, a Comunidade de Montes pretende facer un seguro para dar de alta, e non llo fan porque non cumple as condicións para estar homologado e para respetar, en este caso, as condicións que se piden nos parques. Logo, o que nos pide a Comunidade de Montes é para poder abrilo e para non poder asumir ninguna responsabilidade, nos mandan un borrador de convenio para que o Concello se faga cargo dese parque, porque eles entenden que foi un parque que no seu día se fixo sin cumplir as condicións, que se si a lei, e que o seguro non se lle fai cargo se houbera algún dano en algún neno. Esa é a realidade. Pero eu vou a repetir. Consenso, claro, o dixemos na nosa moción. Por eso, e supoño que ese é o motivo de estar esta moción, vostedes saben que nós temos que buscar un terreo céntrico que os veciños queren, pois, no entorno e no máis céntrico da zona de Samieira. E non hai público, é dicir, eso hai que negociarlo con persoas privadas. Seguramente vostedes escoitaron que levamos negociando con varios veciños para estar nunha ubicación idónea e por eso veñen vostedes aquí. Porque, claro, nos di vostedes, nos fan un consello moi bo. Despois de saber que non podemos gastar o remanente, nos din, e por que non emplean vostedes os cartos da Diputación? Porque, como vostedes sabrán, os cartos da Diputación nos podemos emplear en terreos privados. Logo, o primeiro que temos que facer é, primeiro, escoitar aos veciños. Só fixemos. Sabemos onde queren a zona do parque. Segundo, Xa fixeron... a ver, por favor, eu lle sei que lle molesta, pero xa que vostedes decían no meu pueblo, meteron os casos na bolsa, ahora, a ver, ahora teñen que... É dicir, ahora escoiten un pouquiño. Logo, vostedes saben moi ben que estamos negociando con personas e con propietarios privados, porque é donde queren os veciños de Samieira o parque, para poder facer inversións neses terreos. Logo, primeiro que comprar, unha vez que compremos eses terreos, despois é cando podemos facer a inversión. O mesmo que fixemos en Vilariño. Miren, en Vilariño, vostedes levaban 28 anos prometéndolle un parque infantil. Fíxese, aqueles críos que esperaban o parque infantil, isto é unha anécdota, pero están aí, que lle podo preguntar. Eses críos, hoxe en día, están facendo a confirmación. E un día, entrando para o Concello, me decían, mira, o parque infantil xa non, ahora queremos unhas pistas polideportivas porque xa somos maiores. E ahora, en Vilariño, ademais do parque, temos que facer unhas pistas polideportivas, porque despois de esperar por vostedes, eses rapaces xa non se usan un columpio ou un tobogán, xa queren unha pista polideportiva. E hai que facela. Logo, claro que nos gustaría ser inmediatos e máis rápidos, pero que nos temos que dar resposta en menos de 2 anos o que vostedes non fixeron en 28. Vale? E os recursos son os que son. E ainda por riba, se temos un goberno do Estado que non axuda, oiga, díganlle vostedes que permita o goberno do Estado utilizar os 2,5 millóns que lle pertencen aos veciños de Pollo. Díganllo. Hoxe aquí votaron vostedes a favor para poder amortizar 900.000 euros, porque é o único que nos deixan, poder amortizar. E vostedes votaron eso a favor. Logo, é o que temos, decir, estamos loitando contra todo. E repito, a única diferencia, e me quedo co seu consello, fagan vostedes o mesmo que decían na oposición no goberno, o facemos. Na oposición votamos a favor, no goberno votamos a favor. E ora lle fago unha recomendación. Sexa coherente. O mellor, corresire de sabios, siga facendo o que fixo hoxe. No goberno votou no ao parque de Samieira, onde está o bloque cómodo. Non a que os nenos e nenas de Samieira teñen un parque infantil. E agora, na oposición, vota sí. Vale? Logo, non é un mitin, é a realidade, sei que lle molesta. E repito, en este caso, nos
sí que lle vamos a facer un parque infantil aos nenos e nenas de Samieira, como lle vamos a facer os de Áncar, como lle vamos a facer os de Lourido, como lle vamos a facer os de Vilariño, porque ese é o noso compromiso. O que vostedes non fixeron en 28 anos. Moi ben. Alcalde, falou 15 minutos, dixo algunhas incoherencias, a mí me gustaría poder falar. Mire, o remanente. Escoite un minuto, por favor. Decir, mira, eu lle vou a permitir falar sin ningún... Por favor, a ver, mire. Soltarnos un mitin. Vale, mire, vamos a ver. Por suerte ou por desgracia, en Poio temos un alcalde que está nos plenos. Hai en outros concellos que o alcalde, cando fala a oposición, abandona os plenos ou non está directamente, como fai o seu compañeiro en Vigo, por exemplo. Logo, pero eu non son de Vigo, perfecto. son de Poio. Mire, non me interrumpa. Eu lle pido, por favor, lle vou deixar falar, non se preocupe. Vamos a ver. Ao final, eu presido a corporación, decir, teño a posibilidade de poder intervir como se fixo no 2016 que o fixo o propio alcalde en aquel momento, tamén o fixo unha intervención, decir, non pasa nada. Decir, logo eu o que lle invito é a que sexe un pouco respetuoso. Vostede facía unha introducción de como vostede dixo algunhas incoherencias, non sei canto, decir, vale, non fai falta, decir, vostede ora defende os seus argumentos, eu lles podo rebatir ou non, e non pasa nada, decir, non pasa nada. Ben, di vostede, eu veño aquí a defender os intereses de Poio, que me diga vostede de outros concellos, como comprenderá non é responsabilidade miña. Fala do remanente, vostede ten un problema co remanente. Mira, a Diputación de Ourense inyecta 10 millóns extra de inversión aos concellos con cargo a remanente. Outro que topei, Concello de 2025, deste ano. Expediente 420, tal, con cargo a remanente. Formada alegaciones, reclamaciones, tal. Se está excluido el plazo. Boletín oficial. Diputación de Pontevedra, donde Poio recibe cartos desta modificación de crédito con cargo a remanente. Vostede ten un problema que non é Sánchez. Vostede ten un problema de xestión interna. E outra cousa. A lei que vostede alega que culpa de Sánchez é unha lei do 2012 do señor Montoro. Entón, sexa coherente, porque era ministro do señor Rajoy. E vostede aquí, cando nós, hasta que veu Sánchez e permitiu precisamente no 2019 liberalizar e utilizar o remanente, non se podía usar de ninguna forma humana. E vostede, cando nos reclamábamos que se pudera usar, votaba en contra. Iso que fala aí de coherencia. Votaba en contra. Por lo tanto, o problema que ten vostede co remanente é un problema do señor Montoro ou un problema de xestión interna, a ver, porque outras administracións locais o poden gastar e vostede non. O mellor o problema non é simplemente de remanente, o problema é de xestión do orzamento. O mellor ten outro problema. Bueno, en fin, non nos parece coherente, señor alcalde, que en cada punto nos vote un discurso de 15 minutos. Ten dereito a justificar o voto, a aclarar algún extremo, pero, bueno, creo que é extenso. Gracias. Ben, eu me parece moi ben que lera varias noticias. Eu só lle quería facer unha pregunta. Respecto ao remanente, vostede fixe unha consulta interventora deste Concello? Eu fixe unha consulta a interventora deste Concello e me dixo, quere que yo conte? Claro. Vale, pois mira, yo vou a contar. Vostede aquí en decembro aprobou un orzamento e dixo que as inversións non iban no orzamento porque os iba a facer a cargo do remanente, se acorda? Vale, logo, cando en xaneiro vostede falaba de que non lle deixaban usar o remanente, nos lle decíamos que non é certo, porque hai administracións locais que si llo permiten, e nos sacou un papel do Ministerio, unha nota informativa do Ministerio de outubro, donde decía que a Lei Montoro está en vigor, que é o que decía. A Lei Montoro está en vigor. Si eso da Lei Montoro está en vigor significa que non pode utilizar o remanente, o sabía en decembro cando nos decía que as inversións se podían facer con cargo a remanente. E outra cousa máis. O que me dixo a interventora, e teño un correo, é precisamente que hai unha descompensación entre ingresos e gastos. Porque o remanente é superior ao superávit. Polo tanto, Pollo non pode. Pollo, vale, é un problema de Pollo. Tamén é certo que a Diputación ten un criterio diferente, porque tamén falei con técnicos da Diputación. Un criterio diferente. Entón, o mellor vostede, que para o que lle interesa pide informes á Diputación, neste caso podría facer igualmente, e facer uso do remanente. En calquer caso,
Creo que o que vostede dixo en eleccións era que iba a reducir deuda. A lei Montoro lle obliga a reducir deuda. Bueno, pois estaría por unha vez cumplindo cos seus compromisos, que é reducir deuda. Polo tanto, non se queixe tanto. Mire, ben, vostede fai un mes e fai dous nos decía que mentíamos, que nós non podíamos gastar o remanente porque queríamos gastar en gasto corrente e festas. E agora di que é un problema de pollo. Mentira. Mira, isto é un problema de Vigo, por exemplo. Isto é un problema de Pontevedra. Na Diputación lle decía o señor Mosquera, lle decía, a ver se vai ser que Pedro Sánchez quere estes cartos do remanente dos concellos para gastar en rearmamento. O ten Vilagarcía. É dicir, o problema do remanente o temos todos e o temos por culpa do goberno de Pedro Sánchez. Sabe que sucede? Sabe que sucede? Que vostede, vale, pois non ten a responsabilidade de ser alcalde e pode decir o que queira, pero os seus compañeros que son alcaldes están que morden, todos. Porque isto, sí, porque vostede fala que foi, en este caso, mira, eu vou poñer un exemplo. O alcalde García, presidente da FEGAN, no seu concello votou a favor unha moción onde pide todo o que estamos pedindo de nós, que o goberno de Estado permita gastar o remanente. Vale? O concello de Pontevedra, igual. O concello de Vigo, igual. Todos teñen o mesmo problema. É dicir, onde está o problema? Que en este caso, pois que o goberno do Estado, como permitiu en anos anteriores, non permite gastar o remanente. Nin obras sostibles, nin nada. É dicir, esa é a realidade. Escoitou o pleno da Diputación? Claro. Acaba de mencionalo, non? Sí, claro. Se dixo da interpretación que tiñan en diferentes concellos. Se dixo ou non? Sí ou non? Escoitou, non escoitou. É a lei, decir, que lle impiden. Escoitou ou non escoitou? Lle volvo a decir, claro que me dou conta. E o que nos damos conta é que con eses 2,5 millóns podríamos facer estradas, facer parques, pagar o parque Samieira, pero o goberno de Pedro Sánchez en Madrid impídelle aos veciños de Pollo disfrutar, en este caso, os cartos. Non eleva o goberno central, queda aquí, o gasta po ano. E se non cumpla as promesas, e reduzca a débeda, que foi o que prometeu. Vamos a votar. Sí. Alcalde, antes de votar unha cousa, eu aquí sí que quero deixar o primeiro que pido tamén é por a súa parte criterio a hora de establecer o debate. Segundo, aquí é o fío. Eu, despois de que vostede interven, non suelo intervir, entendo que a súa última intervención a fallo alcalde, pero mire, cando faga alusións nas súas intervencións, porque vostede se quere estar aquí falando 15 ou 20 minutos, fagao, pero se falla alusións directas, temos o dereito a sentir esas alusións e a contestar as mesmas. Vostede fixo alusións a compañera Silvia e fixo tamén alusións a miña persona. Entonces, agora se abriu un debate que pareceme moi ben, pero o que ten que saber, e eu tamén quero que conste, é que cando faga esas intervencións non ten vostede porque como alcalde que aludirnos. Vostede terá que explicar, terá que dar a súa postura, pero está falando como alcalde, porque xa ten vostede voceira do Partido Popular. Entonces, se nos increpa e se fai un ataque directo, pois nos teremos que facer uso da nosa palabra para nos defender. Simplemente hai unha cousa que vostede aludiu, e como abrir un debate para centrar o tema que era a moción do Parque de Samira, que vostede falaba dun convenio, simplemente para que conste en ata, existe un convenio coa comunidade de Montes de Samieira, e xa estaba vixente, ou alo menos, cando nos deixamos o goberno. Simplemente o digo porque vostede di que está facendo un novo convenio. Existía un convenio para uso de esa zona, sempre se fixo o mantemento desa zona, e quería, vale, iso non é un motivo para que as cousas non estén limpas e non estén en boas condicións. O que vostede dixo non é motivo, e non vou a rebatirlle cada unha das cousas que dixe, porque entendo que o debate estaba cerrada, pero si lle digo, a próxima vez que volva a aludir, volverei a pedir a palabra, porque non ten por que facer alusións directas ás persoas que emitimos aquí e que defendemos a moción. Ben, como vostede comprobará, nadie negou se sintou aludida por poder falar. É dicir, isto non sucedía, é dicir, pechaba o alcalde, pechaba o presidente, a presidenta a dicir, sí, eso a mí me parece moi ben, non hai ningún tipo de problema. Pero aquí, neste concello, cando pechaba o alcalde, e a mí se me decía, non se pode falar, é dicir, solo por facerlle memoria, vale? Cando pechaba. En outras administracións, cando pechaba o presidente, é dicir, eu entendo que pode gustar máis ou menos, decir, pero ao final os presidentes das corporacións poden e teñen esa potestade de poder pechar os turnos ou non. Pode gustar máis o que se escoite ou non. Decir, pero existe esa posibilidade. Sin alusión. Decir, e o que máis? Decir,
sin ningún problema, ahora, por do Partido Socialista, falou 11 minutos sin ningún tipo de problema. Se sentiu aludido, falou 11 minutos, non pasa nada. É dicir, vale, é dicir, despois falou vostede, non pasa nada, é dicir, para nada. Pero, oiga, déxeme tamén a min, no momento, como presidente, algún dereito terei de poder intervir. Por iso lle digo que teña criterio, porque cada día ten un criterio diferente. É dicir, a min o máis fácil sería... Un día vota o portavoz do Partido Socialista, outro día di que este mira, o máis fácil sería dicirlle, non, pechei eu e non pode vostede falar, pechei eu lle invito a que vexa o que sucedía aquí cando eu pedía despois de sentirme aludido nos peches, ou o que pasa en outras administracións, cando despois de falar os presidentes das corporacións si queren falar o que lle sucede. Vale? Ángela, aquí nunca se fixeron as alusións que fas ti non se facían, e ti o sabes. Moi ben. Vale, digo que Votos, queiras. vamos a votar. Votos a favor? Moi ben. Sí, mocións urxentes. Sí. Sí, vale. Aquí hai un punto que se trai por urxencia, que a única intención pois é intentar pagar o antes posible. Creo que se adelantou por correo, se tratou de adelantar. Vale, explico vos. Sí, vamos a ver, este é o aluguer que pagamos xa durante os últimos anos do Parque da Área Arqueolóxica da Caeira e Boavista, e a única intención pois é, pois se podía traer para o seguinte pleno, pero a intención foi metelo por urxencia para intentar, vale, pois eso. A favor de incluílo no orden do día? Hai que ratificar a urxencia, unha justificación acerca da urxencia, se me dices... Sí, nada, a urxencia é intentar pois pagar aos propietarios o antes posible. Votamos a urxencia. A favor. Todos. Sí. E despois, decir, O punto en concreto. o mismo, é dicir, en este caso a intención é pois o que facer o pagamento deses alugueis, é dicir, están os precios que estaban sempre estipulados e demais. Votos a favor? Sí. Vale. Moi ben. Pasemos á actividade de control, dase conta do estado de execución dos acordos procedentes e tamén dos decretos da alcaldía. Rogos e preguntas. Hoxe traemos unha pregunta, xa que fai un tempo, uns meses, o levamos a Comisións de Cultura e Deportes, si o concelleiro, en este caso o concelleiro de Deportes, tiña constancia ou si sabía se iba a realizar durante a tempada das vacacións do verán, a importancia da conciliación que teñen para as familias do noso concello, algún tipo de campus deportivo. E naquela comisión o concelleiro contestounos que o estaba valorando, que había varias cousas sobre a mesa. Entonces, no día de hoxe, queríamos saber, dado que as familias nos están preguntando se vai a realizarse finalmente algún tipo de campus deportivo no noso concello, si chegou a resolución finalmente, pois despois desas valoracións que nos dixo en ese momento. Varias peticións de espazos de varios clubs para realizar campus, en este caso de verán, para os nenos, varias, algunhas que xa se facían, outras novas. Por ahora non se lle confirmou a ningún club, xa que non se lle pideu ainda, non presentaron seguro de responsabilidade civil, nin seguro de accidentes obligatorio para todos os nenos, as actividades, a ser actividades deportivas teñen que presentar un seguro de accidentes, ningún club a presentou por ahora, entonces sí que hai clubs que teñen pedido os campus, pero por agora non hai concedido ningún hasta que presenten toda a documentación necesaria. Gracias. Máis preguntas? Boas tardes. Fai un mes preguntábamos polas obras da PO 308, fai 6 días a estas horas, máis ou menos,
levábamos a grata sorpresa unha publicación en redes sociais de posibles retencións na PO 308 entre as Bardancas e Combarro. Ben, vistos as retencións que se produciron, incluso temos constancia de vehículos por dirección prohibida pola travesía da Seara, escapando da retención, incluso un coche que quedou bloqueado na ponte, porque ao intentar esquivar outro coche meteu a roda. Entón, bueno, gustaríanos saber se existiu algún plan de tráfico para durante estas actuacións ou o plan de tráfico foi basicamente unha publicación no Facebook que cabira o veciño que quixera. Entón, se a Concelleira de Seguridade Cidadá non lo pode responder, estaríamos encantados. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Yo le respondo sin ningún problema. Si van por dirección contraria o se meten en un puente, el problema es del conductor. O sea, lo que no puede traerme aquí es que yo dé explicaciones de que un coche va por dirección contraria. No, Estoulle pedindo se hubo un plan de tráfico para esas retencións. Non lle dé a volta. Non lle dé a volta. Eu estoulle expoñendo cousas que ocorreron e pídolle se hubo un plan de tráfico. Non lle dé a volta. Es que no es nuestra competencia. La PO 308 no es municipal. Desde la rotonda del Remo hasta la rotonda de la entrada de Combarro es competencia de la DGT y de la Guardia Civil. No es terreno municipal. Sí que son competencia municipais. ¿Perdón? As rutas alternativas sí que son ¿Me competencia está usted municipal. diciendo que no me meta con las rutas alternativas porque van en dirección contraria, que le contesta lo que tengo que contestar y quien le da la vuelta a la tortilla es usted? Eu estou dicindo se hai un plan de tráfico, se había un plan de tráfico alternativo. E vostede viñame a falar que vostede non tiña nada que ver en coches en dirección prohibida. Non lle dé a volta, diga. Tiñamos alternativas para retencións, sí ou non? Sí ou non? Depende de donde quiere usted ir. Y de todas maneras, le vuelvo a repetir, la PO 308, y si tiene que dar alguna alternativa a cualquier eventualidad en la misma, es la DGT, no el Concello de Pollo. É o mesmo que se nos preguntanos na carretera Villa García ou a carretera autonómica no Concello de Pontevedra, é dicir, se é responsable do Concello de Pontevedra o plan de tráfico na carretera Villa García, é dicir, é unha obra que é competencia da Xunta de Galicia, cunha dirección de obra, cun plan de obra, é dicir, punto. Ten o mismo exemplo aí na carretera de... Fai 3 anos estás colgada nas Bardancas. Moi ben. É así. Mais? Sí. Respecto a... Traemos aquí, no anterior pleno, preguntábamos por que se nos facilitaran os diferentes informes que existiran a respecto do incumplimento do contrato por parte da empresa Valoriza. Fóronos remitidos informe, bueno, a espera do último, que se nos di que se nos vai a remitir. Bueno, entendo que vostede tamén tería acceso a eses informes. Nos mesmos, os propios informes dos técnicos admiten ou recollen que efectivamente se está producindo un incumplimento por parte da empresa Valoriza e a miña pregunta é a mesma que veño facendo noutros plenos. Quero saber se por parte do Concello se van a levar a cabo ou se van a impoñer sancións dado este incumplimento que agora mesmo avalan tamén os técnicos. Ben, vostede sabe que existe un procedimento para eso, nos continuamos co procedimento, informes que emiten os técnicos, outro día convocamos a mesa de contratación, aí, unha vez que se convoca esa mesa de contratación, existe unha serie de conclusións e demais, e seguimos todo o proceso, e se hai que sancionar, creo que dixen yo no sexo anterior ou outra vez, o equipo de goberno non vai ter ningún tipo de problema. Todos os procesos administrativos e xurídicos que hai que facer o estamos facendo, é dicir, emitiron os informes, convocamos a mesa de contratación, se fan as conclusións e a partir de aí, no momento que teñamos xa toda a documentación completa, pois, sin ningún tipo de problema. Xa fai máis dun ano. Non quero abrir un debate porque senón despois acabamos incumplindo todo o pleno, pero fai máis dun ano. Antes de entrarnos aquí, xa tiña que ter a reposición de todos os servicios. Antes non, caducou. O 20 algo de xuño. Pero o procedimento, é dicir, continúa todas as pautas, é dicir, outro día se convocou a mesa de contratación, é dicir, camiña todo hacia adiante. Ben, quédanos unha, son 4.
Vale, esta pregunta era para Rocío. Queríamos saber, porque nos maniféstanos diferentes colectivos a súa preocupación porque leva xa 6 meses alá que non se convocou a mesa de seguimento da Illa de Tambo. Entón, queríamos saber cal é a previsión para convocar esa mesa. Bueno, vostede sabe que xa pasamos o proceso da entrega de alegacións por os diferentes colectivos. Entón, bueno, preguntan e queren saber, e creo que é un bo momento, se tamén están escoitando, para que digan, pois, cando teñen en previsión convocar esa mesa de seguimento, dado que xa van alá 6 meses. Vale, sí. Vamos a ver. Como saben, para nós a illa non era un motivo de confrontamento nin debate na oposición, e en ningún momento desde que chegamos ao goberno quixemos que o fose no goberno. Polo tanto, visto a última comisión de seguimento, o que quixemos foi o consenso. Para eso, as técnicas municipais se reuniron cos grupos, coas asociacións, para explicarlles o proxecto, as asociacións que presentaron alegacións, para ir vendo unha por unha as alegacións con eles, e as técnicas tamén quixeron sentarse e explicarlo a vostedes como oposición, e non quixeron. E a verdade é que iso é algo que nos sorprende moitísimo, porque sempre o dixemos, Tambo non é un motivo de disputa, Tambo é de todos e todas, xa o era na oposición e continúa a selo agora. Polo tanto, que é o que quería este goberno? O consenso. Visto aquela comisión, a última comisión de seguimento da que vostede fai alusión, na que, bueno, estivemos 3 horas e non sacamos ningún acordo de 3 horas, pois o que quixemos foi eso, convocar aos grupos, as diferentes asociacións que presentaron as súas alegacións, ir estudiando as técnicas con eles unha a unha, moito tempo lle dedicaron, e horas, e tamén querían facelo con vostedes. E a verdade é que foi unha sorpresa para nós que non quixeran reunirse con elas para, bueno, pois para entre todos acadar ese consenso, vale? Entón, as asociacións xa están reunidas, xa están as alegacións, está todo xa feito, se vostedes teñen interese, poden reunirse coas técnicas. Que queren? Facer a comisión sin reunirse? Facemos, convocamos, porque os únicos que faltan son vostedes. Esa é a razón, vale? A idea que temos é levar un documento do máximo consenso posible. Dicir, aquí hubo reunións de mañán e de tarde de moitas horas para recoller, para explicar, e o que se nos trasladou por parte das técnicas foi que se puxeron en contacto, me parece que contigo e con, non sei se con Gregorio, un día que saídas para consensuar un horario e para poder falar dese documento e que siguen esperando. Entón, ese é o motivo polo cal non se convoca. Nos podemos levar o documento que hai, é dicir, a idea era que nos queríamos saber se se vai a convocar, vostede me explica, entonces ese é o motivo. Sí, é dicir, a idea é leválo con, se intentou introducir todos os cambios que propuxeron os colectivos, en este caso as propias técnicas que elaboraron ese documento, ese informe, se lle explicou a cada colectivo o motivo de por qué, o motivo de por qué non, e a idea antes de ir á comisión, para que hubiera un consenso demais, era trasladalo aos grupos que formades a parte da corporación. E xa houve un prazo aberto para, quero decir, xa pasou o proceso de delegacións, non entendo por que ese, claro, pero non entendo por que ese é o motivo de non convocar, porque se pode convocar igual, porque ten que ser un problema. Para non chegar a decir, non temos problema, se vostedes de acordo, nos presentamos o punto. Pero non estar de acordo, non. A idea era non chegar despois á comisión e volver ao de sempre, a decir
que isto non, é dicir, a idea é que todo o mundo tuvera coñecemento do documento, porque vos sabedes como a min que moitas veces unha das reclamacións que se dos colectivos é que existía descoñecemento das aportacións que se facían, é dicir, a idea foi toda a contraria, é dicir, que todo o mundo antes de chegar á comisión tuvera o documento totalmente traballado, que se supera que modificacións se fixeron ou non, que se tuveran en conta as aportacións de cada un, é dicir, o máximo posible aberto é posible. E nós, o que nos transmitiron as técnicas foi que un día saindo dunha comisión falaron con vos para marcar un horario e que ao final nunca chegaste a poñerle un... Vamos a ver, aquí existe un proceso, si hai un documento, se pasa ao documento, si os grupos temos algo que decir, o diremos, utilizando as canles pertinentes, se pode agradecer toda a explicación que se poida facer a maiores por parte dos técnicos, pero quero decir que iso non está relacionado con que se convoque ou non, é dicir, aí os grupos temos un proceso, claro que se pode falar, pero chegar ao consenso, se terá que nos se temos que decir algo o diremos, e pouco máis, quero decir, pero non me parece un motivo para que non se convoque, non sabía que o motivo era ese, pero realmente non me parece un motivo, porque é indiferente que teñamos a reunión ou non. É dicir, se non xa temos acceso ao contido e á información, se queremos aportar, aportaremos, se non aportamos, non aportamos, pero non debería de ser ese o motivo para que non se convoque. Se ese é o motivo, que eu non o sabía. É dicir, a idea era que fora un documento, é dicir, que intentara ter as aportacións de todos, é dicir, e introducir as alegacións as que se poideran e demais, é dicir, pero para buscar o consenso, quero decir, os técnicos non buscan consenso, os técnicos o que fan é poñer en coñecemento as súas valoracións técnicas. O consenso o buscan os políticos. Entonces, se vostedes queren buscar un consenso, entonces non será unha reunión técnica, será unha reunión política. Entón, facemos fagan vostedes unha convocatoria política ou recurran ao órgano da Xunta de Voceiros, pero claro, o consenso non está. O técnico informa. É que fíjese que curioso é que me entra así por a orella da dereita, que ainda por riba, se levamos ese documento así, é unha imposición. E que vostedes, decir, é que non saben nin o que queren. Decir, se lle chama a vostedes para enseñar o documento, para que os técnicos lle podan explicar o que poñen, é que, lle volvo a decir, nós desde que chegamos aquí ao goberno, nunca en Tambo pusemos, nin exiximos nada. É dicir, logo, a idea é, se lle explica, recolleron as alegacións que se presentaron os colectivos, as que se puderon xurídicamente e legalmente introducir. Se solicita intentar dar traslado para que vostedes teñan coñecemento e para que despois non veñan a decir que é unha imposición, que non é dicir, non dan convocado, non nos dan aportado o día e a hora que sea, e ahora nos veñen a decir que se o levamos sin convocar ou sin trasladar a vostedes é unha imposición. É que xa non sei o que queren, de verdade. Ángel, que gobernes. Quero decir, tomar decisión é gobernar. Claro. Sí, é que é así. Se o levamos sin falar con vostedes sería unha imposición. No, pero vamos a ver, pero vamos a ver, se hai unhas canles, non é necesario, a mí me parece ben, eu non vou a decir nada dos técnicos se teñen a intención de comunicalo, vaya por diante, pero que iso non pode alterar os procesos. O claro é, vostede como goberno e como alcalde, que é o que quere facer en Tambo, pois o que ten que ter claro será vostede. Logo, nós tenemos que decir o que queremos nós, pero o que está gobernando é vostede. Pero o problema é que vostedes xa non queren decir. O que están é intentando os técnicos facer unha reunión para recoller as súas aportacións. Ángel, pero que eu non yo teño que decir aos técnicos, non teño que consensuar cos técnicos, que os técnicos fan informes técnicos. Se hai un consenso ou teremos que consensualo nun pleno ou teremos que consensuar nos órganos onde consensan os políticos. Digo eu, vamos. Sí. Moi ben. Sí? Sí, teño un robo. A ver, señor alcalde, leva gobernando 2 anos. Se convocou unha comisión, nos presentamos por escrito unha serie de alegacións ao documento, nos di que unha técnica na porta nos dixo dúas, era unha técnica que dice que bueno, que estaba con el documento. É dicir, isto, a señora Rocío, que presume de ser xurista, debería saber que hai uns procedimentos, se o goberno quere falar co partido de oposición terá que convocarnos, se quere vir acompañada da técnica, que veña acompañada da técnica. Nós temos absoluta vontade de acordo, presentamos por escrito as nosas cuestións que veíamos delicadas, que vemos cuestionables da súa proposta. É dicir, o Concello ten uns instrumentos de xestión, uns órganos,
se o goberno quere falar coa oposición, nos convoca tal día, tal hora, e tratamos o documento que vostede crea. Eso de que veña unha técnica na porta, eso non funcionamos así, señor Moldes. E vostede sabe que non se funciona así. Dice, no, se vostedes non queren, levamos o documento, entón. A ver, hai que ser un poquinho máis serios. Se queren consenso e queren falar coa oposición, terá que convocar a oposición e plantexarnos, e falamos e discutimos políticamente do documento, e nos lle damos a nosa visión, que xa lle dimos por escrito, e buscamos un acordo, unha fórmula satisfactoria para todos, donde Tambo se protexa e donde creo que temos algo que decir, e nada máis, é así de fácil, alcalde, nos convoca, nos estamos a disposición do goberno. O que non pode pretender, ese argumento que dá, de que na porta unha técnica nos dixo, a ver, eso non, a técnica, si trataran así a Feijóo, que nos liaba, Imagínese, Feijóo, que yo di unha técnica na porta, a que lía? O ruego é que se quere acordar coa oposición que utilice os procesos e os mecanismos que están establecidos para falar coa oposición. A mí me quedou claro, entón, se quere falar con nos vamos a convocar en este caso de seguimento e punto, decir, entón non quere acordar coa oposición. Dase conta? No, que vostedes son os que non quixeron acordar nada, decir, xa está, se lle ofreceu, Se lle ofreceu que? Donde ofreceu? Pasa que ahora quedan mal, decir, vostedes ahora como públicamente quedan mal, toma os veciños por a vostedes se lle ofreceu incorporar todo, logo como vostedes non quixeron incorporar, ahora decir, punto. Toma os veciños por idiota. Non se ofreceu. Pois perfecto. O sea, se ríen de todo o mundo e toman a xente por menor de edad. Claro. É surrealista. O importante desto é como en este caso, sí, claro. O que o coñece que o compre. Por eso. Sí. Perfecto. Máis preguntas, me robos? Sí. Estás ben, sí. Claro, que te vin aí un pouco... Bueno, moi boa tarde e noite a todas aquelas persoas que nos están a ver. A miña pregunta é un pouco é para Tucho. Tucho, era por incidir porque antes coitábate nunha resposta á compañeira Marga Caldas sobre o tema do Campaverán e se non mal entendín, e creo que non, falabas de que non había nada de momento. Aquí a semana pasada está anunciado campamento deportivo, instalación municipais a seca, 20-25, julio-agosto, desde las 9 hasta las 2, más plan madruga de 8 a 9. Precios patrocina, entre outros, Concello de Pollo. Entón, a cuestión é, e me consta tamén que hai peticións de instalación xa de finais de marzo, principios de abril. Si se fixo, como aquí parece, se se lle otorgou a esta xente, que curioso, non? A un colectivo ligado ao asesor. O asesor está en todo. E non sei se foi así, gustaríame saber que bases se aplicaron, con que criterios e como se baremou para darlle a estos sin e aos outros non, que levaban 4 anos desde que se empezou a actividade. Este sería o quinto. Nos consta que con moi boa acepción por parte das familias, que moitas delas se acercaron a nós para decirnos que, bueno, o seu malestar, e non entendemos moi ben por que se dá isto a dedo. Primeiro, hai peticións de enero, non só de marzo ou abril. Se te referes a un comunicado que sale hoxe, podemos... No, as peticións de instalación me refería, non sei se me tedes a pregunta. No, pero me está contestando algo que non lle preguntei. Sí, podo contestarche a todos os puntos, rebatir todos os puntos da evaluación. É moi fácil mirar o punto 15 dese listado que mandaron, e con que mires eso, se sabes o que pasou. Segundo, non está, teñen prescripcións, como fixeron outras veces. Aquí, mentras non se presente toda a documentación necesaria para facer un campus, non se vai permitir facer o campus. Lógicamente, entendo que os clubs poderán o facer, os que teñan a capacidade para facelo, e despois falamos aquí nunha comisión que distí por criterios, que estábamos aquí nunha comisión de cultura, dixemos que unha actividade sin ánimo de lucro, que non se pode sacar un concurso público por unha actividade sin ánimo de lucro. Xa está, non teño máis que contestar. Bueno, pero aquí falaronse moitas cousas naquela comisión, e había un consenso así non escrito, pero como dicindo, a ver, se non dá tempo a publicar as bases, se non dá tempo a facer o que se ten que facer, o máis normal, creo eu, que sería que os que o levan facendo fai 4 anos o fagan
e despois se convoquen as bases para o ano que ven. Porque, insisto, había moi boa aceptación por parte das familias. Fágase, eu espero que todos podan facer o seu campus e todos podan ter a súa parte aquí. Se todos van facer un servicio para o Concello, estaremos encantados de que se fagan, pero hai que facelo con todas as normas ben vigentes e ben cumplidas. Xa o fixeron 2 anos con vos. Sí, xa sei. Quero dicir, non quero que sexan nin principiantes, e creo que na última convocatoria con 150 participantes. Do que me consta que non houve ni unha sola queixa dos pais, que iso é algo extraordinario nunha actividade como esa. Ni unha. Ni unha actividade. Quero dicir, isto... Decir aquí que non hai... Aquí hai varios clubs, espera, hai varios clubs, non é que non hai nada, dixen que non estaba hasta que acabara o período formal, nada establecido. E segundo, aquí fixeronse varios clubs, pediron todos os clubs as instalacións, todos, casi todos. 4 clubs pediron instalacións deportivas. Para esta actividade? 4 clubs. 4 para esta actividade? Sí, que por favor se puxeran de acordo, porque aos 4 non se podía dar. Algún incluso que non estaba escrito en pollo. Sí, algún que nin escrito estaba. Pero bueno, fixéronse a cousa que mellor se pudo, porque hubo clubs que se xuntaron, que puderon falar e que foron capaces de facer cousas xuntos, que é importante, que é bo. Eu non sei entonces cal é o criterio. Quero dicir, eu vexo que está axudicado, pero non me contestas porque está axudicado, porque aquí pon que está, eu non creo que nadie, e pon Concello de Poio entre os patrocinadores. Pon os horarios e pon as instalacións. E os precios. Quero dicir... Con que criterio? A dedo? Julio, non, é unha cousa simplemente legal. Vou che dicir unha cousa, coa precio que se teño. Eu creo que é un sapo que te tes que comer. Vale, porque isto non ven por ti. Pero isto é unha cousa... Non quería sacar cousas das que en 28 anos nunca pasou, ves? Isto é o que conseguiu Moldes en 2 anos. Estou me enfadando. Meter a dedo as cousas. Non quero sacar cousas aquí para deixar mal a xente do que eu vivín con eses campus, por favor. Non quero sacalas, por favor. Non vou sacalas, non quero falar mal de nadie en público. Pero cuidado, que eu viví nese campus, noite sin dormir, e ir aí todas as mañáns, e as queixas, por favor, Eu teño constancia do contrario. Entonces, bueno, teño constancia do contrario. E de feito hai un dato. E de feito hai un dato que avala que o primeiro ano foron 50, o segundo 90, o terceiro 120 e o cuarto 150. Si tan mal o fan, a xente non opta por ir aí. Veremos cantos hai este ano. Entonces, eu quero decir... non sei os que habrá este ano. Precisamente o que quero saber é porque se lle dá a uns e se lle saca aos outros. Simplemente por unha cuestión de dedo. Isto que pasa, Ángel, con esta... E fixe as afirmacións que quiso. A día de hoxe non se lle dou... Estaba contestando a Tucho. A día de hoxe... Isto que pasa con esta forma de proceder deste grupo de goberno. Ou estás con nós ou contra nós, sin manter os criterios básicos de igualdade para todos os veciños. Seguro, porque o veñen facendo 4 anos e ben. E témolo falado. Algo coñeces como funciona o Ayuntamento, que despois pouco tempo de concejal, pero coñeces. Cando se pideu, un club pideu darse de alta no Ayuntamento que non estaba, xa estaba de alta, non frenamos nada, para que era todo bastante claro. En 10 días estaba de alta. Un club que non foi capaz de darse de alta en 2 anos. Mal. Non o sei. Ou en 4, ou en 6, non sei. Club, eso é moi raro. Di un nome, eu descoñezo. Eu podía che dicir moita... Eu tamén che podía dicir que este... Eu tamén che podría dicir que un club presentou toda a documentación desde xaneiro e preguntou a finales de marzo que pasaba, que non se daba... Quero tamén, tamén o sei. Entonces, quero dicir que me contas un club, dime si diretes, eu tamén sei. Entonces, quero dicir, non é proceder... Se lle dá a dedo a un club, a un colectivo ligado ao asesor, que é como funciona aquí, vale, os amigos nos lo llevamos e lo demás se lo llevan crudo. Así funcionamos aquí desde que está Ángel Moldes. Perdona, son entidades, varios clubs importantes sin ánimo de lucro, Sí, claro. Perdona. Eu entendo que vostede o que está en contra dos 2 clubs, decir, que van a facer ese campus, un club, sí, o que está dicindo, sí, vostede o que está acusando aos 2 clubs, a un club que ten, nun caso, máis de 300 personas na base e outro máis de 200. Estou en contra dos enchufismos que fai vostede. No, vostede parece que lle ten manía, convoque as bases, Vostede lle ten manía o pollo Bescamar e non se atreve a ese sempre é a súa mentira. Eu non dixen eso. Eu digo que teñen máis dereitos os outros. Para nada. Vostede sempre
sempre minte, non poña palabras na miña boca que eu non digo. Vostede parece que está en contra deses Vostede clubes sempre que fai o son mismo, de pollo. poñer palabras Os na dous boca dos clubes demais que non son. de pollo. En ningún momento dixen Os dous eso. clubes. Solo dixen eso Logo, que sea lle otorga... valente. No, Si ten en contra, son moi valiente. si ten en e digo a contra, verdad. non Vale, vaya con evasivas. non vou por é dicir, detrás. é dicindo dicir, as familias. No. Logo, vostede o que ten que ter claro é o seguinte, como ben lle dixo o concelleiro, a día de hoxe non hai ningún, nin denegado ni afirmado. O que si está claro, aí que está, un anuncio anuncios de clubs e demais, é dicir, E están denegadas problema, están claro, denegadas instalacións problema, por rexistro. É dicir, non bichos correr dos denegados. Mire, Hai vostede, denegados, mire, hoxe, é dicir, vostede me enseña un anuncio, eu hoxe vin outro anuncio de outros clubes que anuncian que van a facer un campus sin ter ou non, é dicir, están facendo prescripcións, eu me imagino que tanto uns como outros, o primeiro que queren saber é se van a ter participantes ou non. A día de hoxe, perdón, se non me interrompides, a día de hoxe non hai ningún, nin aprobado, ningún denegado. Ben, a día de hoxe, ese cartel que vostede presenta aí, este Concello lle deu 0 euros. Vale. Ao que vostede di que nos parece que estamos en contra, ademais, cando queira, lle pode trasladar as facturas que lle pagamos ese campus, incluso as que vostedes dixeron sin pagar. Fíxese por Hai facturas que había, sí, había acordos, sí, claro. Perfecto, logo, aquí, este Concello e este Concello de Deportes está en contra de ninguén. Vostede, como é un cobarde político, non ten a valentía... Un presunto cobarde político. Non ten a valentía de decir que está en contra do Pollo Pescamar e da Escola Fútbol Base Pollo. E logo vai un equipo relacionado con nunca asesor. dixen... Sí que o dixo. Eso dixo. E nós, o único que lle podemos... O único que lle... Porque o fai usted. O único que lle podemos... Usted é o único que non é valiente. Pero non valiente político, valiente como persona. O único que lle podemos... Valiente como persona. O único que lle podemos... valiente como político e como persona. O único que lle podemos... E vostede non é valiente nin como político nin como persona. O único que lle podemos... E sobre podemos... todo, moi mentiroso. Porque eu nunca dixen aquí nada do que você está dicindo. O único que lle podemos decir é que se lle vai a exixir o mismo a todos os clubes. O mesmo. E a nosa única preocupación é garantir a seguridade de todos os críos, independientemente do campus que sea. O mismo que o fixeron os 2 anos anteriores. Vale. Eu non teño a culpa que vostede este en contra do Pollo Pescamar e da Escola Fútbol Base Pollo. Non estou en contra de ningún club. Estou en contra... Seguinte pregunta. Estou en contra de que se enchufe, vale, que se lle den... Que non se sigan criterios. Seguinte pregunta. Un rogo, vou facer un rogo. Vale. Pídolle a este grupo de goberno, sobre todo a vostede, que aí hai moitas personas, a todos os aprecios de cada un da súa maneira, e non quero aludir a nadie en concreto, pero si vostede pon palabras, vale, moitas palabras, na boca deste concelleiro que son mentira, porque eu en ningún momento dixen que estaba en contra do Pollo Pescamar, nin de outro que sea. Eso dixo vostede, porque vostede trata de poñer aos colectivos contra nós, e iso é mentira. Sabe o que eu vexo? Vou dicir unha cousa. Usted pode ser alcalde 50 anos, vale? Porque o que vostede nunca vai a ser é persona, porque usted só ve votos na xente. Eu vexo personas, vostede só ve votos. Esa é a diferencia entre eu e vostede, vale? E con eso xa eu digo todo, porque iso é o que me enseñaron meus pais. Moi ben. Mais robos? Moi ben. Finalizamos o pleno.